facer un pouco así auto-organización, de modo que empezamos un pouco máis tarde, casi 20 minutos ou algo máis tarde, pero creo que despois iremos, digamos que, conseguindo ser puntuais con un pouquiño de recorte de cada un, das intervencións. Bueno, agora pola tarde vai haber 3 tipos de intervención, 2 conferencias ou 2 intervencións un pouco máis largas, e logo unha mesa redonda, e con eso se dará cabo ás xornadas. Nesta primeira fase, o primeiro que vai intervir é Marcos Pérez Pena. Ele é xornalista, traballa nun medio digital, non? Que praza pública. Ahora, ser medio digital xa non ten ningún interés, porque casi todo é digital. Un xornal, sen máis. Un xornal, sí. É máis influinte e todo eso. De modo que non é a primeira vez nin a segunda que está no Consello, xa ten colaborado moito, mesmo na miña época de presidente, e agora igual, de modo que doulle a benvida, na medida que poido dar a benvida, agradecelle que este aquí. Ele vai falar da revolución dos carabeis na prensa galega de transición. Hoxe xa tivemos algunhas referencias ao papel a presencia dos sucesos portugueses na prensa galega, dun modo ou do outro, máis ben desde o punto de vista nacionalista do nacionalismo político. Agora supoño que será un pouco en xeral, de modo que, cando queiras, tes a palabra, dicindo que vamos a recortar un pouco, pois con 40 minutos sería... Sí. Sería agradecido que... Era o que iba a dicir, que vou tentar ser bastante conciso para intentar recortar un poquinho o atraso que levamos, non? Pois tes a palabra. Bueno, grazas polo convite. A mí pedironme que falase sobre como se recolleu ou como se viviu na prensa galega da transición a revolución dos cravos. E centreime, efectivamente, a falar de prensa, podese falar de moitos tipos de medios. Pola mañá saiu mencionado Terra e Tempo e algunha outra publicación, e centrome máis na prensa de masas e tamén semanarios ou xornais xa no ámbito da esquerda que surdiron posteriormente. Iso é tamén interesante a hora de analizar a repercusión ou a cobertura que fan. Na análise da prensa galega que existía, que se publicaba un 25 de abril do ano 74, hai que ter en conta que estamos aínda en ditadura, evidentemente. Non hai medios de esquerda nin nacionalistas de masas, houbo os despois, pero que hai no ano 74 un conxunto de cabeceiras locais, provinciais, moi semellantes á estrutura que pode existir hoxe en día, e o que sorprende nelas, eu creo que de entrada, é que, despois vou detallar todo isto, pero a min polo menos sorpréndeme, que a cobertura que hai neles da Revolución Portuguesa, non só o 25, neste caso o 26 de abril, senón nas semanas e meses posteriores, é moi intensa, unha cobertura moi intensa, cuantitativa e cualitativamente. Estamos aínda en plena ditadura franquista, é unha revolución que acaba cunha ditadura moi semellante, ten un tratamento nas portadas da prensa prácticamente de todos os xornais españois, neste caso galegos, moi ampla, non só un día, senón un día tras outro. Despois porei algún exemplo concreto, pero parto desta análise xeral e desa sorpresa que me causa. Non só unha cobertura intensa, cualitativa e cuantitativamente, senón que os primeiros días a recepción que hai dos acontecementos de Portugal é como pouco cautelosa, pero en algúns casos moi benévola. Fálase dun cambio de goberno, unha revolución cara á democracia, que podía estarse dando tamén en España, é dicir, se poñemos os dous casos en paralelo, porque deso penso que falará Grandío despois, e seguramente aparecen outras intervencións. Era inevitable que os feitos de Portugal tivesen se observasen dende outro lado da fronteira, non só co interese que pode despertar uns acontecementos que poden ser interesantes ou sentidos como próximos, senón cunha idea de que podíamos estar vivindo o anticipo de algo que se podía vivir despois no Estado español. Evidentemente, as situacións de partida eran semellantes. Dúas dictaduras con características tamén diferentes entre sí, pero en algúns casos moi semellantes,
de varias décadas, réximes que estaban vivindo xa unha decadencia e un conxunto de forzas, sobre todo na esquerda, que pulaban por un cambio. Cando todo isto sucede en Portugal, a prensa española, en este caso tamén as cabeceiras galegas, eu analizo nomeadamente La Voz de Galicia e El Pueblo Gallego como dos casos bastante afastados entre sí, pero no medio podíamos meter calquera das outras cabeceiras de masas nese momento, El Progreso, La Región, El Líder Gallego. Neles hai unha cobertura moi ampla da Revolución Portuguesa e non directamente crítica, polo menos os primeiros días. Ou, sobre todo, non nos primeiros meses, non? Neses primeiros semanas e meses da Revolución Portuguesa. Sobre todo, unha vez que parece que queda ao mando unha persoa como Spínola, que pode ser visto como unha garantía de moderación, a cobertura en España é relativamente benévola. Todo cambia, eso explicarei despois, no momento en que a Revolución Portuguesa, o MFA, dá un xiro cara á esquerda, as forzas populares, e sobre todo do Partido Comunista, gañan peso dentro do movimento, aí sí que se advirte un cambio de análise e de cobertura nesta prensa galega. E rematarei cun análise do que foron posteriormente dúas publicacións xa na esquerda e no nacionalismo, como Teima e A Nosa Terra, que hai que ter en conta que xorden máis tarde, xa prácticamente no 77, non? É dicir, nun momento en que a Revolución Portuguesa xa entrou noutro estadio, non? É dicir, xa non falamos do PREC, xa está a Constitución aprobada, xa hai un cambio, un goberno elixido nas eleccións legislativas, non? O mando de Suárez, e nestes medios de esquerda hai unha visión dos sucesos de Portugal que se tingue un pouco dunha certa decepción, dunha certa oportunidade perdida ou cando menos unha análise crítica de algúns aspectos da Revolución que semellan non avanzar, en moitos casos retroceder, non? Nas medidas que se adoptan. Pero, simplemente, antes de pasar ás análises, como dicía, hai evidentemente, vos que sabedes moito da Revolución Portuguesa, sabedelo ben. A Revolución Portuguesa avanza por estadios moi diferentes, non? Marcados en gran medida, por exemplo, en setembro de 74 co abandono de Spínola, en marzo de 75 con ese golpe interno das forzas máis reaccionarias dentro dos militares, e despois en novembro de 75 co golpe tamén fallido das forzas máis á esquerda dentro dos militares. En cada un destas fases hai cambios tamén na visión que se dá na prensa galega e en xeral na visión que hai en España e en Galicia dos acontecementos de Portugal. Algún historiador chegou a dicir que canto máis á esquerda se poñía Portugal, máis á dereita se poñía España neses anos. No sentido de que, falando, en primeiro lugar, das forzas do réxime. Recordemos que Franco non morre ata novembro do 20, temos ano e medio de proceso revolucionario portugués con Franco en vida, e nese ano e medio aqueles sectores que dentro do réxime da ditadura franquista se poden calificar como aperturistas e que en parte, meses máis tarde, xa despois do 75, conforme se poñen detrás de Suárez e do que foi o UCD, asiste nun primeiro momento os acontecementos de Portugal cunha certa ilusión. Ese pode ser un camiño posible para España. No momento en que a Revolución Portuguesa xira á esquerda e comeza a aplicar un programa, o programa de MFA de medidas como reforma agraria e demais, evidentemente eses sectores aperturistas dan un xiro e comezan a ver con máis temor todo o que pasa en Portugal e, sobre todo, o poder, o peso do Partido Comunista. O temor ao contaxio, o temor a que no Estado español sucedese algo semellante. Só despois de que a Revolución Portuguesa, digamos que vaya polo rego, polo que finalmente transita a partir sobre todo da vitoria de Suárez no 76, en España comeza a verse de novo, digamos, na prensa de masas, na maior parte das cabeceiras, con menos temor, con máis simpatía, os acontecementos de Portugal. E antes de pasar á análise concreta das cabeceiras e das portadas,
Unha cousa que creo que tamén é importante entender. A Revolución Portuguesa ten un gran peso nas portadas, por exemplo, e tamén nas páxinas interiores dos medios en Galicia, porque realmente neses anos a cobertura internacional tiña moito peso na prensa en España. Seguramente porque conviña máis falar do de fora que do de dentro, non se podía falar da política interna, entón falábase moito de política internacional. Sorprende o comparar calquera xornal español de actualidade co dese momento, non? É dicir, a parte que se dedica á internacional agora é moito máis cativa. Nese momento era moi importante. Iso explica que Portugal estivese días e semanas enteiras nas portadas. Como dicía, centreme, para simplificar un pouco a análise, na análise da cobertura que fai La Voz de Galicia e o Pueblo Gallego. Son dous xornais moi distintos. O Pueblo Gallego é un xornal que pertence á cadea de prensa do movimento, é un xornal da Falanxe, un xornal que foi incautado despois da guerra e que forma parte desa prensa da Falanxe que en moitos aspectos, ainda que sen chegar a dureza que podía ter Arriba ou Forza Nueva, sí que evidentemente é a voz do búnker, en certa maneira. No outro extremo, La Voz de Galicia, sobre todo neses anos, coa dirección de Pillado, é un xornal moi progresista. Realmente das cabeceiras que nese ano 74 se publicaban en Galicia era sen dúbida o xornal, non vou dicir máis á esquerda, pero sí que deixaba máis voz a aqueles grupos que xa nese momento podemos identificar como esquerda e, sobre todo, a partir da morte de Franco, a esa oposición primeiro clandestina e despois xa pouco a pouco legalizada para que teñan voz e presencia no xornal. Por iso podemos contrapoñer os dous medios. E realmente podese ver moi claramente xa en dos primeiros días como a cobertura que hai do 25 de abril en Portugal en el Pueblo Gallego e na Voz é moi distinta. Bueno, esta é a portada do Pueblo Gallego o día 26 ou 27, non sei. En todo caso é a que dá conta dos acontecementos do 25 de abril. Simplemente é importante o tema está en portada e ademais a linguaxe empregada, non? É dicir, o golpe militar en Portugal, bueno, é militar e foi un golpe, pero a linguaxe nunca é inocente, non? É dicir, podese comparar coa linguaxe empregada pola Voz de Galicia nese momento, se non me perdo, ese a trouxen, si, esta. Non, triunfa el movimento militar en Portugal. É dicir, hai un cambio de linguaxe entre o golpe militar e o movimento militar. Non hai unha gran diferencia, pero sei que nos días seguintes se pode observar mellor as diferencias entre a Voz de Galicia e o Pueblo Gallego, porque moi pronto o Pueblo Gallego comeza a advertir do radicalismo, do peso do comunismo e dos comunistas no MFA, mentre que a Voz de Galicia fai, nesas primeiras semanas, un análise máis cauta e máis obxectiva, nun sentido da palabra, non? Perfeito, non, este é 74. De feito, xa este do 28 de abril xa en el Pueblo Gallego, donde xa se advirte que Portugal camiña hacia o socialismo, non? É dicir, cousa que na Voz de Galicia non aparece nese momento. E nos outros xornais que vin, non está aquí na análise, pero en El Progreso, en La Región, as análises son moi obxectivas neses primeiros días. En el Pueblo Gallego, que sí que tiña, penso unha correa de transmisión máis directa co réxime, a través da cadena de prensa de movimento, a través da Falanxe, creo que xa hai un cambio de postura xa nos primeiros días. Digamos, a obriga de mudar a linguaxe e mudar a visión que se estaba dando dos acontecementos en Portugal. Na Voz de Galicia, nese momento, seguen coexistindo crónicas, algunhas nas que sí que xa se deixa entrever ao peso do Partido Comunista ou explicar un pouco que hai banderas vermellas polas rúas, pero non con un ton de crítica tan grande, con outras crónicas máis amables. De feito, en La Voz de Galicia, despois podemos ver algunha,
comeza a ver en algún momento, moi pronto, xa case xa en maio, xa na cobertura do 1º de maio 74, que tanto peso tivo nesas primeiras semanas, unha certa esquizofrenia nas crónicas que publicaba de Galicia, entre as crónicas que, por exemplo, publicaba Manu Leguineche, que a través da xencia, que eran crónicas bastante amables co que estaba a suceder en Portugal, coas que publicaba Augusto Asía. Augusto Asía foi unha persoa radicalmente anticomunista, deixou no ver ao longo da súa vida, e xa dende o primeiro momento advirte do risco, dos perigos do comunismo na Revolución Portuguesa, e, por exemplo, non sei se xusto trouxen esta, pero na véspera do 1º de maio do 74, fala do risco de que haxa un maio rojo en Lisboa, e de que haxa altercados, e de que haxa disturbios. En cambio, ao día seguinte, el mesmo na súa crónica publica que a Revolución foi unha fiesta, que esa celebración do 1º de maio 74 en Lisboa non só foi pacífica, foi masiva, foi festiva, e así foi nas primeiras semanas, a cobertura. Como digo, a cobertura comeza a cambiar bastante rapidamente, sobre todo a partir de setembro do 74, tanto na Voz, pero sobre todo en el pueblo gallego. En el pueblo gallego, xa sobre todo a partir da marcha de Espínola, comeza a deixar caer, penso que neste número, que citando a Espínola, os riscos de que Portugal avance cara a unha nueva esclavitud, defendose o comunismo, cosas que na Voz aínda non aparecían, chegaron a aparecer un pouco máis tarde. E vou a prensa avanzo etapas, como digo, para non extenderme moito máis e intentar acabar, non a menos cuarto como estaba previsto, pois que intentar acabar cara ás 5. Cando xorde despois Teima, e cando xorde a nosa terra, a Revolución Portuguesa xa avanzou por un rego moi distinto. É dicir, xa pasaron dúas eleccións, unhas constituíntes, tres eleccións, unhas constituíntes, unhas presidenciais e unhas legislativas, nas que o Partido Comunista ten un peso, penso que do 15% dos votos, máis ou menos, e neste caso é o Partido Socialista de Suárez o que domina. Teima xa no seu número 3, esta é a entrevista a Fortes, precisamente, que quería comentar despois. Xusto non trouxen esta, pero, comeza a publicar crónicas dun correspondente en Lisboa, que teño por aquí, que xa anticipan un pouco esa desilusión, digamos, ante o desenvolvemento do proceso revolucionario en Portugal. As crónicas de Carlos Porto. Fala de feitos preocupantes, fai acusacións ao goberno de Suárez, neste caso centradas nos cambios, na aplicación do programa da reforma agraria, por exemplo, do proceso de entrega de terras dos latifundistas no Alentejo, como fai unha reversión, digamos, e devolvéndose as terras aos propietarios. Ese número, que é o número 3, esta é a crónica de Carlos Porto, dá paso a outras crónicas de Carlos Porto e, ademais, a estes artigos encargados a Xosé Fortes, nas que el fala da historia recente de Portugal, de como foron estes 2 anos xa, ou 3 anos xa prácticamente de revolución, e sobre todo do papel dos militares, un papel que el coñecía moi ben directamente, a través da súa participación na UMD, nos contactos que el fixera co MFA e cos militares portugueses. A verdade é que son uns textos moi interesantes para entender o que pasou nese momento e para ver como a prensa do momento, neste caso un semanario de esquerdas e nacionalista, como Teima, como relataba a cobertura e a visión que nese momento tiña dun proceso en Portugal
que ainda era moi novo, é dicir, ainda pasaran só 2 anos, Suárez acaba de gañar as eleccións, pero que xa se advertían uns cambios significativos. Todo isto dá lugar no número 20 de Teima, que da derradeira semana de abril, coincide co aniversario, co terceiro aniversario da Revolución, dá lugar a esta portada de Teima, xa que xa fala, pregúntase se estamos asistindo a un adeus á Revolución, tendo en conta toda esta viraxe. Cando desaparece Teima, moi pouquiño despois, aparece a Nosa Terra. Entón, o relato que fai a Nosa Terra xa é posterior, xa é dun proceso en Portugal moito máis asentado, no que eses primeiros avances cara á esquerda xa foron coutados un pouco máis en certa maneira, e na que xa, de feito, xa se empeza a falar do debate dos cambios constitucionais, que finalmente despois se executaron. A Nosa Terra nace a finais do 77, de feito o número 1 é penso que do xaneiro 78, penso. E xa nese número 1 xa hai unha crónica de Antonio Pereira da Silva, neste caso falando da crise política en xeral en Portugal, do papel do FMI, do papel dos poderes externos e da influencia que estaban tendo sobre o goberno portugués. Esta cobertura que continúa esta sensación de desilusión un pouco de estar defraudados co desenvolvemento do proceso en Portugal, continúa nos números seguintes. De feito, no número 2 xa temos na portada da Nosa Terra ese xiro á dereita, tamén seguindo un pouco tamén o fío das crónicas de Carlos Porto en Teima. Na Nosa Terra, a min, fronte á abundancia, á intensidade cualitativa e cuantitativa da cobertura da Revolución na prensa galega do último franquismo, sorpréndeme o relativo pouco peso que en medios como Teima ou a Nosa Terra ten a propia Revolución Portuguesa xa nese tempo, é dicir, sendo a priori unha revolución que non só por ser en Portugal e por esa proximidade que publicacións como Teima ou a Nosa Terra tiñan necesariamente con Portugal, senón esa proximidade ideolóxica que sentían cara á revolución. A teoría falaría de que a cobertura do que estaba a suceder en Portugal sería moito máis intensa, moito máis, prácticamente debería aparecer en todos os números. De feito, a Nosa Terra, nos anos seguintes, tivo a cobertura da actualidade portuguesa foi moi importante. Pero pareceme que non tanto neses primeiros anos da Nosa Terra. Igual Margarita me pode contradicir. Sí que hai algunhas pezas moi destacadas, como estas entrevistas que precisamente fai Margarita a profesores universitarios. Son pezas que realmente van moi ao fondo, non son tanto unha cobertura diaria do que está sucedendo en Portugal como coberturas máis de fondo. Neste caso, esta entrevista con Pereira de Moura na que di iso, que agora é que a revolución está a comezar. El fala, ademais, de que, contrariamente ao que moita xente podía pensar, e seguramente ao que moita xente podía pensar en Galicia, dende fora, el defende que nese momento, este é do ano 79, de verano 79, as forzas populares en Portugal, fala do Partido Comunista, fala dos sindicatos, fala de outros grupos, a esquerda do Partido Comunista, fala do movimento estudantil, etc. Está moito mellor organizado e é moito máis forte do que era no ano 74 ou 75, curiosamente, de forma un pouco contraintuitiva. Nun momento, no 74-75, no que parecía que o peso do Partido Comunista ou da esquerda rupturista, a esquerda revolucionaria era moi forte, el defende que podía ser moi forte por ser un momento de caos, pero que nese momento 79 sí que hai unha maior organización e que, de feito, a entrevista é optimista, é dicir, a pesar de ser un momento no que dende fora, 5 anos despois da Revolución, xa falándose de reformas constitucionais, de pasos atrás no programa do MFA, a visión que podía ser moito máis pesimista é todo o contrario. E algo semelhante sucede nesta entrevista a Armando Castro. El fala xa sobre todo deses intentos de mudar a Constitución, dese golpe anticonstitucional, que de feito non son un experto
na historia constitucional de Portugal, pero penso que é do ano 80. Non, o cambio, a primeira reforma, 82. Estaba en debate, non? Esta entrevista é de abril de 80. El fala sobre todo diso, non? Entón, hai sobre todo na cobertura que hai da prensa galega neses anos do que está sucedendo en Portugal, hai que ter en conta sobre todo os distintos estadios polos que atravesa a Revolución Portuguesa. En función deses estadios hai unha cobertura moi distinta, tanto cuantitativa como cualitativamente, non? É dicir, a Revolución Portuguesa interesa moito, en principio, cando non se identifica necesariamente cunha revolución de esquerdas, cunha revolución que vai a instaurar un modelo político moi distinto ao que pode ser o maioritario nese momento na Europa occidental, e muda radicalmente cando sí se advirte que hai unha posibilidade de cambio revolucionario. En cambio, na prensa máis de esquerda, que podemos identificar como teima a nosa terra, seguramente o cambio é a inversa. No momento en que a Revolución Portuguesa xa perde xira a dereita, xira cara ao centro, por dicirlo de alguma maneira, e perde potencial revolucionario, é cando esta prensa ou estes sectores, seguramente tamén porque están agora máis concentrados no que sucede no propio país, non? É dicir, había moito que facer aquí en Galicia e no Estado, perde interese e, sobre todo, perde ese romanticismo que xeraba a Revolución Portuguesa nas primeiras semanas e meses, non? Que se advirte, trouxen aquí algúns exemplos, non? Hai moitas crónicas moi famosas de correspondentes nas rúas de Lisboa, de Porto, pero non só, eu vin algunha... Consultei sobre todo el progreso da región en datas sinaladas, nos aniversarios, e como xornais pequenos non só recorrían a crónicas da xencia, senón que utilizaban os propios correspondentes, xornalistas de Ourense ou do Faro de Vigo que se desplazaban a Portugal e informaban en primeira persoa do que sucedía ali. Evidentemente, esta proximidade xeográfica axudaba. E isto lévame a unha reflexión que foi o que sobre todo me quedou despois de facer este percorrido por xornais moi distintos e por etapas moi distintas. Dá impresión, pode ser un tópico, pero penso que é así, que o Estado español e Portugal, e Galicia dentro do Estado, e Portugal viven de costas dende hai séculos, a pesar da proximidade xeográfica, excepto que en Galicia nos axuda a unha maior proximidade a conexión lingüística e cultural que temos con Portugal, pero este vivir de costas que se sigue advertindo entre Portugal e o Estado español, realmente durante uns anos foi distinto, durante eses anos. Mediáticamente, e tamén na influencia que neses anos tiña a política portuguesa no Estado. É dicir, esa influencia que a Revolución Portuguesa tivo no desenvolvemento da transición en España, que foi unha influencia case como dos imáns que se repelen, é dicir, na medida en que a Revolución Portuguesa avanzaba cara a camiños un pouco máis á esquerda, eso seguramente limitaba tanto as posibilidades de que o réxime franquista se abrise, bunkerizaba máis o propio réxime e, ademais, en certa maneira, sobre todo os partidos máis á esquerda, pode que dificultase un pouco máis a súa acción, digamos que ponía máis sobre aviso as forzas do réxime sobre o que podía pasar. Pero, en todo caso, a influencia foi evidente da Revolución Portuguesa en España, e penso que nunca máis se volveu dar iso. É dicir, xusto me dicía un amigo estes días, pode falar de como o sucedido con Antonio Costa influiu no que está sucedendo estes días con Pedro Sánchez. E se acadar falouse moito de Antonio Costa estes días en España, pero penso que é unha excepción máis que a regra. De feito, tivemos eleccións en Portugal moi recentemente, e que foron eleccións moi importantes, de cambio de goberno, dun fenómeno como Chega, que aquí sí que se analizou ligado a Vox e a outros fenómenos semellantes na Europa. Evidentemente, a cobertura que esas eleccións tiveron na prensa galega
foi moito máis cativa da que as eleccións portuguesas dese tempo tiñan, eu teño aquí portadas de que en cada elección portuguesa de abril do 75, de abril do 76, de xuño do 76, eran portada e tiñan 3-4 páxinas no interior, cousa que evidentemente agora non sucede. Ese vivir de costas que se mantén, durante uns anos non foi así. A verdade é que vivimos dos procesos cara á transición que, partindo de momentos, de situacións equiparables, e que penso que chegaron a estados tamén equiparables. Ao final, a democracia española e a portuguesa acabaron chegando a puntos moi semellantes a través de camiños moi distintos, sobre todo en cuestións case de metodoloxía, de procedimento, que este procedimento, esta metodoloxía muda moito as visións que temos sobre a nosa transición aquí e a revolución en Portugal. E tamén se transluce na cobertura que neses anos facía a prensa galega, neste caso. E por aquí deixaría para non estenderme moito máis, haberá preguntas, haberá... Moitas gracias. Entón, agora chamamos o senado a profesor Emilio Grandío. Podes quedar aquí, non? Se che traen unha panela aquí, unha cartela, digamos. Podes quedar aí. Que prefieres, estar aquí ao lado do... No caso, vale. E tú podes aí ao lado do... Non, basta tú para. A ver. Tráeme un vaso, por favor. Servicios. Queres que esperemos para instalar? Non, é montar isto xa, non? Oye. Despois queda aí xa. Despois queda xa. Mira, pois entonces agora, a continuación, vai a intervir o profesor Emilio Grandío Seoane. Ele é profesor catedrático da Universidade de Santiago na área de Historia Contemporánea. Desde hai xa moitos anos está dedicado a estudiar cuestións relativas á posición de España e Portugal indirectamente na política europea, especialmente durante a Segunda Guerra Mundial. Agora, cando fala de agora España e certezas e certezas dun futuro pos-Franco, non sei se vai ser nos anos 40 ou nos anos 70, ou nas duas cousas, ou ninguna. En todo caso, estou seguro que vai dar algunhas noticias novedosas e algunhas opinións tamén interesantes. Moitas gracias. Querido Emilio, te palabra. Bueno, algo falaremos, malo será. Algo falaremos, digo, malo será. Vamos a ver. Bueno, antes de nada, evidentemente, agradecemento. O agradecemento ao Consello, ao profesor Núñez Seixas, polo convite para falar desta temática. Realmente, bueno, o que tedes aí é unha escolma de material gráfico, pegatinas, cartaces, etcétera, que teremos próximamente do Fondo Miguel Gutiérrez, un traballo feito a través do Grupo Hispona cun convenio co Consello da Cultura Galega que é accesible a final deste ano, posiblemente. Estes son algunhas seleccionadas un poquinho para ambientar a charla, non? Non necesariamente pertencen ao ano 74, ni moito menos, pero sí que, bueno, como apoio gráfico, basicamente o temos aí, non? Ben, cando me comenta o profesor Núñez este desafío, realmente é un desafío, non o título este, non? Do que vou contar é de como aborda ou que ideas se poden sacar dos papéis do Foreign Office, do Servicio Exterior Británico, respecto do proceso en España e da Revolución dos Craveis en España. Xa digo, xa avanzo, sinto decepcionar a moitos dos que a mellor agardades grandes novedades, que si hai algunhas referencias expresas, moitas menos das agardadas, o cal é lóxico tamén, quero dicir, dentro do proceso de filtrado que se establecen vencellados servicios de información ou a información de carácter interno, é evidente que isto se traballa moito internamente dentro dos propios ministerios británicos, pero que, sin embargo, analizados dunha maneira, digamos, entre liñas,
permiten averiguar certas influencias non explícitas, quizáis, pero sí, dende logo, como ben apuntaba tamén en parte Marcos, sí de calado, a medio plazo, incluso e construcción a medio plazo. Ben, primeiro, é evidente que a revolta dos cravos, a revolta dos craveis, en Portugal, vai ter unha trascendencia. Pequena ou moita, son dous países que están, dous estados que están un ao lado de outro, certo que encontra un de outro. Eu comentaba antes o profesor Villares da cuestión do meu traballo vencellado á Segunda Guerra Mundial. É evidente que dende a Segunda Guerra Mundial, incluso antes, todo o século XX, Portugal hai rumores de invasión por parte de España, sexa en períodos bélicos ou non. Incluso neste momento tamén hai unha rumor, planificación non moi contrastada de que o propio goberno de Aires Navarro plantexou incluso para axudar, digamos, o mundo occidental a invadir Portugal. Eso é permanente, non? Son dúas dictaduras semellantes, pero eso en teoría. Eu cada vez observo máis na práctica que non é así. Primeiro, Salazar e Franco, as bases de pensamento, non tanto de pensamento, pero sí as bases simbólicas, digamos, das dúas dictaduras, son dous caracteres ben distintos, certo, pero os dous coinciden en varias cuestións. Coinciden no calculismo, coinciden na súa friaxe estratégica e coinciden nunha boa lectura política que les permite estar no poder, que é o seu objetivo, durante 4 décadas. Isto é asumible, absolutamente asumible. Do mesmo xeito que na ditadura española os católicos e os militares, o apoio dos católicos de boa parte da xerarquía católica e boa parte dos militares non explican a dictadura en si mesma. Hai moitos máis apoios. É un proceso bastante máis complexo. Outra cuestión é que non son políticos ao uso. Ningún dos dous serían líderes nun ámbito democrático. Realmente, este tipo de persoas, este tipo de persoas políticas, de, entre comillas, animais políticos, só sirven para un determinado espectro político. Non servirían para unha elección democrática, liberal, digamos, parlamentaria clásica ou para manterse de logo tanto tempo. Cuestións de credibilidade que afectan fundamentalmente a súa imaxe. Unha imaxe austera, unha imaxe que lle afasta, digamos, da vella política, que lle afasta da política criticable pola súa corrupción, da política transparente, que, polo tanto, o ser transparente tamén, evidentemente, ofrece negro, o sea, ofrece sombras, non só claros. Eles ofrecen unha imaxe radicalmente distinta. Ben, non estou tan de acordo na cuestión que comentaba antes pola mañá o profesor Villares, podemos despois tamén facelo materia de debate, respecto do estamento militar. Eu creo que o estamento militar, o poder dos dous, é bastante semellante, pero nos procesos de chegada á democracia hai unha cousa, hai un elemento, creo que moi importante para entender o que non mencionamos aínda aquí, que é que o réxime de Franco continúa. É dicir, a ditadura militar continúa nun sucesor. Eso é algo que amarra, o sabemos, os militares. E amarra os militares. O cal non quere decir que a forza non sexa semellante. Pero eso é algo que está aí, absolutamente ben presente, non só polos militares, evidentemente, sino por todos. Ben, despois de Franco, a pregunta é que vai pasar despois de Franco. Esta pregunta se está facendo aos servicios británicos dende os anos, incluso diría finais dos 50 e principios dos 60. Incluso a finais dos 50 é bastante sospeita respecto da saúde de Franco, pero é como unha rutina, non? É como unha rutina que vai pasando días, semanas, anos, e continúa prácticamente nesa rutina de preguntas, non? Realmente, o que se plantexa dende mitade dos anos 60, incluso mesmo da mesma estrutura administrativa franquista, é que ten que haber unha transición. A inevitabilidade de transición forma parte do relato de todo o mundo, non só do franco-demócrata, que xa sabemos, non? Senón da inevitabilidade de que ten que haber un final desa ditadura, desa legitimidade a través da victoria militar, de que o mundo no que están, no contexto no que están, ten que virar. E iso, a peza clave, evidentemente, é a figura de Franco. A cuestión é como. Portugal está presente nestes anos, sen dúbida. E me parece moi suxerente a idea de Love.
que comentou hoxe pola mañán. Me parece ben moi suxerente que a Revolución dos Cravos sexa a última das grandes revolucións románticas para entendernos. E, digamos, o proceso de transición democrática en España, máis ou menos, e incluso a de Grecia, sexa a primeira das modernas. Me parece moi suxerente porque implica, evidentemente, ese cambio que nunca damos expresado dos anos 70 do final dese desenvolvemento da Segunda Guerra Mundial, do mundo da sociedade do benestar, e que ten unha crise moi relevante, pouco visible pola súa continuidade a partir de mediados dos anos 70. Moi relevante. Ben, a Península Ibérica para os informantes británicos sempre é un objetivo global. É dicir, non desvencellan nunca na súa análise España e Portugal. Dende sempre, non só como servicio estratégico militar, senón tamén como servicio estratégico político. A Península Ibérica é un todo, dende a súa perspectiva. Simplemente para que vos fagades unha idea de cal é esta rutina mantida dende os anos 60 de que pasa con Franco, cando se desmorona o réximen, etc., etc., unha carta que envía un responsable da Embaixada Británica en Madrid ao Foreign Office xa en decembro de 1970, unha carta que fala, unha conversación que ten con don Juanito. Don Juanito, evidentemente, é Juan Carlos, o príncipe. Dice, fixen a cuestión de traducilo, preguntei a don Juanito se sabía o que Franco decidira sobre o seu futuro. El riu e meneou a cabeza e dixo que só sabía unha cousa con certeza, que Franco tomara as súas decisións. Sigue, Franco, dicía Juan Carlos, Franco era un home das accións máis de accións deliberadas, nunca pouco pensadas, para entendernos, e nunca deixaría, vivo ou morto, cunha decisión rápida, senón que sería pensada. Con toda seguridade, remata así dicindo eso, con toda seguridade tiña decidido e trazado plans exactos. Só podíamos esperar e ver. Isto dito por Juan Carlos no anos 70. É evidente que as probas vimos que é así, non? O primeiro punto clave de toda esta historia, vou tentar plantexar unha foto fixa no ano 74, únicamente. Non vou ir máis alá de finais dos anos 74, porque semella que aparece... Pero nese ano 74 comenzan a aparecer, a apuntarse cousas, xa digo, dunha maneira non explícita polos propios informes, pero que de repente aparecen correntes, e aparecen correntes, lóxicamente, pola Revolución dos Cravos, sen dúbida ninguna. O asesinato de Carrero, 20 de decembro de 1976, o aldabonazo, un dos aldabonazos que teóricamente... 73. Sí, 73. Perdón. 73. Ben, é un elemento evidentemente moi relevante, non? Novo goberno, casi inmediatamente, uns días despois, de Ares Navarro. Por certo, un Ares Navarro que era ministro de Gobernación cando estupo os Aires. Curioso, non? Que se reafirme o propio réximen neles, non? Que hai que facer algúns axustes, en principio, tal como informan os servicios británicos, son axustes que parecen, prefiguran que vai dar certo cambio esta situación, non? Bueno, por exemplo, desaparece López Rodó, desaparece o opus, digamos, da visión máis clara do goberno de Ares Navarro, de goberno franquista, ou, por exemplo, Antonio Carro, o que substitúe a Ares Navarro no Ministerio de Gobernación, baixo a súa responsabilidade directa, entendo que é de maneira absolutamente unilateral, non o teño moi claro, releva o primeiro día, prácticamente, a 158 cargos nos primeiros meses de 1974 que foran nomeados por Carrero e por tecnócratas, é dicir, polos sectores do Opus Dei. Fai unha limpia, teóricamente. 158 cargos son moitos altos cargos. Ben, tras o asesinato de Carrero Blanco, a impresión é unha impresión... A min este período non sei se é evidente que os informes que aparecen son aqueles que queren que vexamos, non aparecen todos, lóxicamente, comentaba antes a Marcos como é o proceso de censura, pero si é certo que me dá unha impresión, como direi, de falta de fortaleza, é dicir, de deixar ver a ver que pasa. Estamos falando de antes de abril do 74, estamos falando de antes da revolta dos cravos, vale? Unha carta unha correspondencia entre o embaixador británico e o Foreign Office. Nun momento determinado, o embaixador británico di o seguinte, o 3 de xaneiro do 74, xa digo, recén nomeado casi o goberno de Ares Navarro, sin empezar. Non cedo a miña admiración polos éxitos reais de Franco.
nun reconto de prosperidade material, estabilidade política, incluso de xeito eventual, para España franquista, de recoñecemento internacional. Deus sabe que serviu ben a España, mais a longa ausencia de inspiración teórica e intelectual do seu equipo de Estado fai que comece a pensar en voltar a casa, en que teña que pensar en voltar a casa para descansar. O que se reclama non é un cambio antes da revolta dos clavos. O que se reclama é que se adapte ideolóxicamente, que se sexa capaz de, digamos, vender o mesmo, pero de outra maneira, vale? Pero non hai unha posición de forza, ni moito menos, ni siquiera crítica respecto disso, senón que, no fondo, está cumprindo ben o papel que queríamos. Algo cambia, de feito, algo cambia tras a morte de Franco. Por exemplo, unha das sensacións de que tras a morte de Carrero, tras o asesinato de Carrero, non haxa ningún tipo de protesta nin revolta, digamos, alientable, máis alá do habitual, digamos, neses anos, é constatado por estes mesmos informes como unha proba de madurez por parte dos españois. É unha proba máis de que os españois poden desenvolver medidas para garantir a maior participación do pobo na vida política. É dicir, que se pode levar unha de maneira pacífica. Estou falando de antes de abril, vale? Ben. Nun informe, bueno, un informe este sí que é un informe en teoría confidencial de xaneiro 74, decían o seguinte sobre a morte de Carrero. O morte de Carrero fixo que a xente se decatase de que ata Franco pode non ser inmortal. E pregúntase, quen entón? Será o príncipe quen de manter a cousa unida? Que fará o exército? Que fortes son os comunistas? Teremos outra guerra civil? Fronte a isto, os cínicos do aparato do Estado, reconfortanse coa contención exitosa de calquer secuela, desde calquera dos dous extremos. O máis relevante desta carta é que, dice textualmente, este ensaio habitual da propia marcha de Franco, é dicir, o ensaio, entre comillas, da morte de Carrero como un ensaio de que se fora Franco, non saiu nada mal. Ben, este é o clima dentro das relacións goberno... Bueno, vou saltar un poquinho a cuestión porque aparece despois o chamado espírito de febreiro. O espírito de febreiro é aquelo do discurso de Ares Navarro, non? Cambiando, intentando cambiarlo todo, un pouco lampedusiano, non? Intentando cambiarlo todo para que non cambie nada. Pero o certo é que no propio discurso de Ares Navarro as relacións con Portugal prácticamente non aparecen, é dicir, hai un relato prácticamente mantido durante moito tempo en Carrero nas súas facturas de goberno das relacións con América Latina, das relacións de fraternais, relacións con Portugal, etc. Curiosamente, aquí non está. Hai un informe con título ben suxerente do 14 de febreiro, 2 días despois do discurso, un título que se titula, un informe que se titula así: Quen matou a Carrero? O asesinato como un das artes minoritarias. Curioso. Suxerente, cando menos. O que dice, nun estilo bastante provocador, que foi chamado a reprimenda por quen sería este autor deste informe, o que dice que o que hai realmente non é paz, non é, dende logo, unha situación de quietude. Está falando de que, dende o asesinato de Carrero, apenas pasou un día sen unha nova indignación real, sen unha nova protesta. Bombas na Universidade Xesuíta de Bilbao, bombas nos consulados españoles en Toulouse e Estrasburgo, en 2 bancos de Madrid, disturbios na Universidade de Valladolid, se pechan na Catedral de Bayona, atentados contra Iberia e contra as oficinas de Meliá, tamén contra as oficinas de Iberia en Bos Aires, un talgo detido, bancos roubados, oficinas de turismo españolas en Marsella e en París ocupadas, etc. A onda de violencia parece ir en aumento constante. Parece que é un panorama complicado un mes despois de que morre Carrero, non? Un mes ou 2 meses despois. O certo é que o discurso de Ares Navarro o que consolida é, como guardián da paz social, a convivencia cidadán tan dolorosamente conseguida. Ben, algún outro informe destes anos tamén dice que percibe un cambio xeracional, xusto nestes momentos. Un cambio xeracional que aluden ao franquismo, algúns destes informadores, o franquismo parece, en certo modo, xa pasado. As referencias no discurso ao caudillo, ao miúdo parecían máis as mencións rituais de Lenin
ou de Ataturk nos pronunciamentos soviéticos e turcos, que é referencia a un líder nacional que aínda está teóricamente guiando os destinos da súa nación. Teóricamente na práctica, como xa veremos. Ben, vamos, que hai un cambio xeracional evidente. Dentro dese discurso coa excepción deste pequeno informe, o gran informe, non, que falaba de suxerente, non, de quen matou a Carrero o asesinato como un das artes minoritarias, etc., etc., é certo que o ritmo tradicional é de que o Estado ten unha balsa de aceite, vale? Claro, a análise é unha análise sutil. Algún informante di que tampouco se pode ver isto como algo tan, digamos, maniqueo. Dice algún, é perigosamente doado, equivocar a verdadeira natureza da marca dese aperturismo, fortemente representada no alto goberno, que ás veces se cualifica coa verba de participacionista. Un aperturista deste tipo, di, considera que as institucións do réximen deberían abrirse, sí, e desenvolverse para que sexan aceptables para un maior número de españois, sí, pero iso non ten por que levar necesariamente, e supoño que os que vivichedes aquela época era ben claro, non ten por que levar necesariamente un trato máis suave e unha maior tolerancia con aqueles que chaman extremistas. É máis, pode significar incluso todo o contrario, o que comentaba Marcos antes, a maior progresión cara á esquerda, maior reafirmación de que isto non pode deixarse, non quieto, non? Deixarse así, non? O aperturista pode argumentar que non hai máis justificación para os grupos ilícitos e clandestinos e que se tales grupos seguen existindo, teñen intencións subversivas e teñen que ser reprimidos incluso con máis forza. Ben, tras o asesinato de Puig Antich nestes meses, se constataba tamén noutro informe que só había dúas opcións serias. Isto tamén parece hasta certo punto relevante. Só había dúas opcións serias para a oposición ao réxime franquista. Por un lado, os comunistas. Ben, ata certo punto, bastante lógico. Os comunistas, evidentemente, coa súa estrutura, etc. Pero tamén a Igrexa. A Igrexa, se ven o Partido Comunista, evidentemente, está fora do poder, a Igrexa está máis integrada nas estruturas de poder. Non pensemos nesta definición da Igrexa a estrutura xerárquica. Non pensemos, senón pensemos na súa capacidade de influencia, na súa capacidade relacional, vale, que lle levaba a estar en contacto con moitas persoas que nun momento determinado se podían activar. Vale? Pensemos nesa situación. Se empezamos a rascar neses anos da transición, a Igrexa, lóxicamente, está prácticamente en todos os lados. O que dicen é que a oposición, as opcións de oposición de centro e de esquerda non están preparadas aínda para traballar nunha oposición real ao réxime franquista. E chega o 25 de abril. E cando chega o 25 de abril, reactívanse en España, realmente, todos os fantasmas do colapso do fascismo de 1943. A lóxica antifascista, na última, quizáis derradeira, revolución romántica nese sentido, vencellado ao antifascismo. O goberno, evidentemente, de Arias implícase co mantemento, protección, paso pola fronteira de boa parte de sectores da DGS, de seguridade, e tamén de outros sectores de carácter ultradereitista, os cal lles dá apoio durante moito tempo, prácticamente, en totalidade, durante todos os seus gobernos. Incluso ata apoiar, como xa meses máis tarde, a posibilidade certa dunha invasión, cando menos, de rumorealo e de facelo. As estruturas que aparecen, dende logo, en España, de xente que fuxe da Revolución dos Cravos, é notable. Notable en zonas como, incluso en Galicia, como Verín, como Vigo, etc., no cal dá corpo a toda unha estrutura de fuxidos da Revolución dos Cravos que en calquer momento poden activarse. E que despois, moitos deles, a Chinterpress, por exemplo, e, bueno, fuxiron cara a países cando chega a democracia a España, fuxen realmente cara a países da América Latina despois de combatir tamén clandestinamente a ETA durante tempo. Ben, tras o 25 de abril, a maior resposta, non tanto por parte do Estado, pero sí dos representantes do Estado franquista, é a resposta dada no artigo en arriba de Girón do 28 de abril.
un artigo titulado Declaración política de José Antonio Girón, así, a secas. Para ir moi breve, denunciaba a existencia dunha conxura para que os españois perderan a fe en Franco e a fe na súa Revolución Nacional. Contra os falsos liberais do gabinete, rexeitaba seguir buscando homologacións ou comparacións entre situacións políticas, según Girón, que non son completamente alleas. Denunciaba directamente os infiltrados na administración ou nas esferas do poder. Realmente como aproveitados, non, para entendernos. A impresión sobre este discurso, por parte dos británicos, é curiosa. O que Girón atopa realmente espantosa no conduta do exército en Portugal non é que gañe a esquerda. Non é o feito de que se permitise a liberdade de expresión, ou libere os presos políticos, senón o que Girón considera máis rechamante é o desprezo total que amosaron as estruturas e institucións do salazarismo, que amosaron polas estruturas e institucións do salazarismo. É dicir, que o salazarismo fixo cousas e o pobo despreciouno absolutamente. É dicir, esa lógica, Girón decía tamén neste, non engañan a ninguén. A súa lógica é a lógica, como decía tamén o profesor Villares, creo que onte pola mañán, a lógica da victoria na Guerra Civil. Gañamos nese plebiscito bélico, e ese plebiscito bélico, ao final, é o que nos legitima e, polo tanto, é o supremo valor en España. E os demais non nos entenden que é un plebiscito. Os demais non nos entenden este escenario. De feito, dice, a batalla non está entre reaccionarios e liberais, senón entre aqueles que entenden a legitimidade na victoria ou non. É dicir, democracia ou non. Tras ese 25 de abril parece que non pasa nada, pero comeza a aparecer certos movimentos de carácter subterráneo. Por exemplo, xusto nestes momentos, pouco tempo despois, se crea o Grupo Tácito. O Grupo Tácito, como xa coñecedes, que significa, de feito, a tentativa de nova modernización da dereita, os inicios de todo isto. Realmente son as novas xeracións da Asociación Católica Nacional de Propagandistas. Nada novo se facemos, outra cousa que cambien de nome, non? Entón, como cambian de nome, parece que non son os mesmos ou as mesmas estruturas, pero continúan. Ou, por exemplo, o Lendakari Leizaola entra en España para o Berreguna en Guernica. Según él, isto é tamén algo que teríamos que falar da porosidade, da capacidade da práctica da porosidade do réxime franquista con uns ou con outros, según él, con autorización oficial. É dicir, o Estado franquista lle permite entrar e sair, entendo que de maneira rápida. Outra cuestión, unha terceira cuestión, por exemplo, para observar que algo cambia, non de maneira explícita, pero algo cambia por dentro. Nestes informes británicos tamén se atopa unha solicitude de Madrid para que Fraga continúe na embaixada en Londres 18 meses máis. Se entende como unha cortesía. Bueno, os informes previos británicos sobre a estadía de Fraga como embaixador son moi negativos, os previos a este. Son moi negativos, no sentido de que este home, o chequean, digamos, para ver se este home pode levar adiante algún tipo de papel ou rol importante na transición, no proceso de transición da democracia, e o que dice que este home non, sí, que ten moita capacidade, que ten moitos contactos, que é a administración tal, pero que como carácter, como non só porque sexa tal, sino non pode ser a imaxe, claro, non pode ser esa imaxe, a imaxe da democracia ou da democracia tolerante e participativa. Bueno, pois, o Estado franquista o que lles ofrece a Gran Bretaña é que, en proba de boa vontade, é que Fraga continúe 18 meses máis, non? Co cal é bastante suxerente do que a ditadura pensa sobre si mesmo e da súa capacidade de apertura, non? Tamén, en maio, vai comenzar a xestión para a elaboración das bases do Estatuto dos Dereitos de Asociación Política, que non remataron ata decembro, pero comenzan a darse pasos de ver como ten que ir o futuro. Paralelamente, só en Madrid hai entre 100 e 150 estudiantes arrestados en Madrid. Isto é o que se ve. O que se ve por abaixo, o que pasa por abaixo, son movimentos tendentes a todo isto. Ben, a partir de aquí hai un proceso de informes no que a comparación entre Caetano e Arias Navarro é constante. O goberno, a ditadura franquista, a ditadura portuguesa, como a ditadura franquista, co goberno de Arias Navarro, non é quen, porque Franco prácticamente non está nestes análisis, é Arias, vale? Franco está enfermo, está débil, basicamente, cunha idade,
pero xa veremos que non tanto. Os dous se caracterizan pola súa prudencia, Caetano e Arias. Arias incluso podería suscribir a lógica de Caetano de continuidade con evolución, etc., que parecerían bastante semellantes. E se preguntan, por que Arias é tan indeciso? E, sobre todo, por que se resisten tanto? O certo é que non hai presión sobre isto. Continúa isto. Despois de Franco, que pode haber? Bueno, a lógica dos informes que aparecen nestes anos é dunha falta de unidade da oposición por parte dos británicos. Isto da falta de unidade da oposición é unha lógica, é un relato constante dende os anos da Segunda República respecto aos análisis británicos respecto a España. A esquerda non ten unidade, o progresismo non ten unidade, o centro-esquerda non ten unidade, entón, polo tanto, o único, o mal menor para entendernos, son gobernos ou ben de dereita ou ben conservadores que, digamos, nos fan o traballo. Non ofrecen problemas e permiten realizar ese traballo. Polo tanto, a falta de unidade continúa existindo nesta perspectiva. Non hai, como tampouco hai alternativas reais a iso, ou cando menos se plantexan que non as hai, pois evidentemente o réxime franquista non ten tampouco presión dentro do sentido exterior, non? Este máis alá das cuestións diplomáticas. En xullo do 74 cae a Junta Militar de Grecia, en Grecia. É dicir, desa tríada da Europa Meridional, España, Portugal e Grecia, dominada por dictaduras anacrónicas, como xa sabemos, na construción do Estado de Benestar, só queda España. Ou só debería quedar España. A dictadura franquista prácticamente queda soa. A idea é que, a partir de agosto, a partir deste verán, é que Santiago Carrillo comeza a aparecer cada vez máis nestes análisis, comezan a aparecer os partidos que hai, comisións, o Partido Social do Interior, o Partido Socialista do Interior, Tierro Galván é unha figura que estará de maneira constante dentro dos anos 60, etc., e a idea que vai calando cada vez máis é que o proceso transitivo se faga cun Arias Navarro que co apoio do príncipe comece a contactar coas forzas da oposición, deixando fora os comunistas. Esa é a lógica. Pero o príncipe, é dicir, a casa do príncipe nese momento, ten contactos previos, moito antes, nos anos 70, 71, incluso un poquinho máis alá, con sectores, evidentemente, da oposición. Non é Arias o que ten que axudar o príncipe, é o revés. É o revés, dende a perspectiva deles, non? Dende a perspectiva británica, non? De cales son o seu xogo de influencias, non? Claro, todo isto cambia cando esta liña de vamos facer unha transición pilotada por Arias Navarro, pilotada por o príncipe, que ao final vai ser a que se produce, non? A morte de Franco, non? Pero esta liña cambia cando Franco cede o poder entre xullo e agosto de 1974. Cede o poder porque está nunha operación, creo, etc., pero pide recuperar o poder en setembro de 1974. Claro, isto, o poder continúa. Non é Franco que se queda a marxe, senón que Franco quere seguir nese sentido, non? Comenzan a aparecer, a empezar a desenvolverse movimentos e contactos que xa se establecían con anterioridade, pero de unha maneira moito máis usual, como, por exemplo, a Unión Militar Democrática, en setembro de 1974. Comeza a ser a primeira ruptura doctrinal das Forzas Armadas, visualización de que existe unha primeira ruptura doctrinal das Forzas Armadas españolas, evidentemente moi influída polo MCA. De feito, nunhas declaracións de Fortes, dende aquel momento tamén se plantexa a diferencia de como se ten que levar adiante o proceso democrático respecto de Portugal. Decía, cando menos o teño referenciado, que en vez dun pronunciamento activo, é dicir, en vez de unha revolta militar clásica ou clara, non? Como neste sentido, debíamos ensayar un pronunciamento negativo, é dicir, mollar a pólvora daquele exército azul, que sería lógica millor para os supostos reais que existían nese momento, non necesariamente copiar o que estaba tal. Pero todo cambia moito máis, todavía moito máis, a partir do 17 de outubro de 1974, cun informe que falan do 26 Congreso en Suresnes. O 26 Congreso de Suresnes do Partido Socialista Obrero Español. O definen como unha aproximación gradualista que pode conlevar certa posible colaboración en algunhas etapas con gobernos saídos do réximen de Franco. Non se establecera, ata este momento, que eu non teño constatado, que se establecera esta concreción
digamos, nos acordos entre sectores plenamente na oposición e sectores plenamente do goberno franquista. Dicen, de feito textualmente, que seguramente non é razonable, sobre todo á vista do que está a suceder en Portugal en outubro do 74, entendo que é un proceso de radicalización revolucionaria, reclamar unha liberalización inmediata e total en España, senón que hai que facelo de maneira gradual. Aportan como moi positivo que estes novos de Felipe González, dirixido por Felipe González, o clan, vamos, o grupo de Sevilla, teñen capacidade de intermediación e de interacción con aquelo que era referente da socialdemocracia ata ese momento en España, que era o Partido Socialista do Interior, e Tierno Galván e de onde ven. Non? Tamén se fala tamén de que a dereita comeza a activarse o centro-dereita en torno a Garrigues ou en torno a Gil Robles. Gil Robles tamén é outro persoaxe do que poderíamos falar moito. Ben, o certo é que de Felipe González se leva falando moito antes, evidentemente, que do ano 75. A partir destes meses, Felipe González se convirte nun referente ao que hai que ver, observar, e se observan, digamos, este tipo de informacións. Xa para rematar, teño unha de finais de outro informe de finais de novembro de 1974, que é unha conversa que proba, creo que tamén que isto que se están dando procesos de cambio, que é unha comida entre embaixadores, un relatorio dunha comida entre embaixadores. Falan dunha comida na que lle contan que está pasando na familia Franco. Evidentemente, a familia Franco non é calquer, senón que é a base do réxime. E o que dice é que a sensación da familia Franco é de aillamento. Anos 74, novembro de 74, un ano antes da morte de Franco. Intensifica os seus contactos co príncipe. Mesmo o marqués de Villaverde lle pediu unha embaixada a Filipinas. Por exemplo, o príncipe di, según este informe, que cada día que pase a situación será peor e unha transición pacífica será cada vez máis difícil. De feito, se constata que durante o verán se tiveron os primeiros contactos do príncipe cos sectores comunistas. O que vos comentaba antes da relación Arias Navarro-Príncipe e non Arias Navarro-Príncipe, sino ao revés. Se di textualmente que parece haber unha tendencia de esquerda en todo o país na maioría dos ámbitos da vida. Sin embargo, a pesar de todo iso, de todo este proceso que levamos falado do ano 74, de Carrero ata aquí, nas relacións con Portugal, fala de que, textualmente se di, que male as tendencias de esquerda que existen, como se constata, sería un erro equiparar a situación de España coa de Portugal. É dicir, dúas dictaduras distintas, dúas situacións ben distintas, dúas maneiras de afrontalo distintas dende o primeiro momento. Que unha tivera influencia noutra, sen dúbida, pero, dende logo, mellor en menos da que pensamos no proceso de transición á democracia en España. Tres cuestións para rematar. Creo que hai unha lóxica influencia nestas relacións, pero máis ben o elemento, é dicir, o carácter fundamental é a sorpresa. Creo que a sorpresa do que pasa en Portugal é importante para isto. O que se produce en España, como tamén se falou hoxe pola mañán, non é un proceso de movilización, senón todo o contrario. É un proceso de desmovilización na transición á democracia. Ese componente revolucionario, esa democracia revolucionaria, que sí estaba, por certo, nos feitos da anterior transición, entre comillas, a democracia, cando chega a Segunda República de España no ano 31, aí todo o mundo fala de revolución nos propios, incluso, dirixentes, e, sin embargo, aquí non hai eso, senón que se desactiva ese componente revolucionario e aparece outro. Coincido con Marcos en que, a medida que vai aproximándose máis a esquerda Portugal, España parece que se reafirma no que ten que, cando menos, dar unha imaxe de moita firmeza, a ditadura. E si é certo que en todo isto os historiadores temos internamente un problema, unha especie de trampa, que comentábamos incluso outro día noutros seminarios. Temos que facer coherente no noso relato ás veces o que resulta incoherente. É dicir, procesos complexos, procesos nos que cabe moito tamén da cuestión, é dicir, nós construímos un relato que evidentemente o diriximos, e o simplificamos, de feito, pero a complexidade forma parte disto. Como dicía tamén Villares hoxe pola mañán, me pareceu moi boa esta frase, as transicións políticas están feitas sempre de medias palabras.
medias palabras que poden ser tomadas por un lado ou poden ser tomadas por outro. Esa é a auténtica realidade. Moitas veces o construto dos historiadores intentamos facelo entender, pero é complicado, lóxicamente. Ben, polo tanto, moitos factores, moi complexo, unha transición inevitable, xa digo, considerada inevitable pola propia dictadura. A cuestión é como se tiña que facer. Dende logo, a influencia portuguesa estivo aí, pero, ao mellor, menos, cando menos a tenor destes informes, menos de agardada. Nada máis, moitas gracias. Bueno, agradezo moito aos dous ponentes, a Marcos e a Emilio, esta contención no tempo de uso da palabra, que non quitou profundidade e rigor o que dixeron. Con isto nos deixan case media hora, bueno, un pouco menos, para poder salir a esparxerse un pouquiño para posibles preguntas, o debate, o diálogo, antes de que despois procedamos a abrir a mesa dos... Eu estaba ali, xa dos testemunhos, que teñen outra lógica e espero que nos abran outros camiños. De modo que agora ábrese un espacio de 15 minutos para fazer preguntas, interpelacións, comentarios, etc. Luís, por favor, aquí. Voume referir á intervención do amigo Marcos. Bueno, él fixo unha análise de como, digamos, recibiron os medios generalistas existentes na Galiza daquel momento, do ano 74 ao 25 de abril, e aludiu, en concreto, ao comportamento de, por lo menos, un contraste de dúas cabeceiras, do Gallego e da Voz de Galicia. Bueno, digamos que estou de acordo con ese plantexamento, esa diferenciación, ademais, pero quixera, de alguma maneira, referirme non ás portadas, e non, digamos, a como eses medios transmitían o que estaba ocurrindo en Portugal, pero a través das axencias de noticias, porque non había comunicación directa de outra maneira, para significar o papel que estaba desenvolvendo nese momento na Voz de Galicia o director que citou Marcos, Paco Tillero. Eu cobrín a revolución dos cravos no norte de Portugal. Pasei a Portugal o 26, quixen pasar o 26 pola tarde, non estaba aberta ainda a fronteira de Tui, estaban xa soldados que sustituíran aos pides que había por ali e, digamos, os colaboradores do réxime, funcionarios, pero sí que pasei, conseguín que me deixaran pasar o 27 pola mañá. Digamos que fun, por así decirlo, o único periodista galego que se traslada a Portugal de acordo coa estructura periodística que pertence. Eu acabo de sair da universidade, da facultade de periodismo, e levo 6 meses na Voz de Galicia traballando na delegación de Ourense. Cando se produce o 25 de abril, inmediatamente chamo a Paco Pillado para decirle, oye, isto hai no que cubrir en directo. E Paco dime, home, non estamos para facer un traballo dese tipo e expoñernos ao que con toda seguridade, como ben dicíades vos, vai suceder que o réxime vai a controlar moito máis o que xa está controlando en relación cos medios. Digo, bueno, pois eu creo que hai que arriscarse, pero, bueno, pois espera que o vou tratar con Santiago Rey. E ao cabo de un par de horas chámame dicíndome, bueno, sabes a que te arriscas, non sabemos que é o que vai ocurrir, porque non temos aínda moita información do que está sucedendo e pode ser mesmo peligroso para ti como
negativo por parte do Rese. A única cousa que me dixo, a única condición que me puxo, é que eu plantexaba elaborar unha serie de reportaxes dando conta de que maneira estaba percibindo a sociedade portuguesa do norte a revolución. Non tanto, non tiña posibilidade nese momento de contactar directamente, evidente, como é lógico, cos que estaban capitaneando a revolución, pero sí que tiña a oportunidade de ver de que maneira se estaba fraguando e de que maneira se estaba comportando a sociedade, percibindo a sociedade do norte, tradicionalmente a máis de dereitas, aquilo que estaba ocorrendo fundamentalmente no corazón de Lisboa, Santarém e demais. A única condición é que, bueno, pues, se querer facer reportaxes dese tipo, temos que publicalas como mínimo 2 ou 3 días despois. Bueno, dixen, bueno, é unha medida en que tamén me atope con algo que hai que, digamos, relatar e que me parece de interés, de significación xornalística e política, non? Pasaréivolo para que podades, se queredes publicar como noticias ou como información, non? E así foi, non? De feito, algunha persecución de pides, como sabedes, digamos, era por menos media dúcia de persecución de pides, non? Pides que eran reconocidos na sociedade, que se daba voz de que este era un pide, e inmediatamente había unha avalancha de xente. Eso xa ocorreu, por exemplo, en Braga, pero logo xa en Porto, en concreto, eu acababa de entrar no hotel, no que me iba a aloxar, e escutei un gran tumulto, diante había unha plaza, e era unha persecución de pide, automáticamente se encheu a praza de máis de 2.000 ou 3.000 persoas, o pide meteuse no hotel, e hasta que os soldados se comprometeron con a xente a que o iban pouco levantarse. Entón, aquelas reportaxes, as que non aludiu Marcos, pero si se leen agora, con ollos, digamos, de actualidade, de agora, verase como realmente aquelo era unha novidade, porque eu trasladaba voces directas, mesmo de líderes, de estudiantes, que se manifestaban e que eu falaba con eles, que decían, que non decían, voces do movimento democrático como Óscar López, que despois de decano de letras, Margarita coñeceu e tratou, como sabedes, morreu o ano pasado, sabedes, unha grande autoridade en Portugal, unha voz como a da Igrexa, digamos, progresista, do pouco que había na Igrexa portuguesa de progresista, como era o bispo de Braga, o señor Ferreira, que era un anticolonialista, digamos, explícito, e mesmo, digamos, declaración directamente o bispo, perdón, de Porto, foi en Porto onde falei con ele, pero é mesmo capitán que acababa de facer posible a rendición da PIDE na Dirección Xeral de Seguranza de Porto. Por certo, deixoume entrar, fixe un recorrido e poden descubrir ali que na casa hai restos de papeles porque os pides intentaron queimar todo o que os podía comprometer no patio da cárcel. Ben, digamos que para non alugar máis, que quería significar precisamente a importancia que a significación que tivo que eu poidera pasar a Portugal, que poidera convertirme no único xornalista da prensa galega e xornalista daquele momento que se convierte en enviado especial, que así aparece no propio xornal, que eu poidera publicar 3 grandes reportaxes a doble página, donde aparece toda a descripción do que eu vexo, sin ningún corte por medio,
con todo tipo de voces que eu podía detectar, non? E que eso era, nese sentido, obra, por obra de gracia, de un director que foi capaz de asumir aquel risco. Simplemente quería añadir eso. Moi ben, gracias. Bueno, ampliamos. Isto está a medias entre o debate e a intervención posterior que farán os convidados. Como vas a quedar, tamén pode volverse despois sobre isto. Porque está un testemunho moi interesante, non? Realmente, non? Non sei se há máis preguntas, non dou xa a palabra aos do mesa. Sí, os dos. Non, digo, isto... Completar. Van falar despois, non te preocupes. Profesor, o seu nome? O meu nome? Sí. Urcas? Xa non te lembras de min? Sí, Bogart. Bogart. Sí. Estaba despistado, pero que como se está transmitindo por streaming, Vale. é bon decir quen fala en cada momento, non? Bogart Baltos. Que me identifique, sí. Eu son Bogart Baltos da Cátedra Saramago, da Universidade de Vigo. Sí. Ben, eu teño unha pregunta, porque mencionouse ao longo do día varias veces o factor sorpresa, non? Nos últimos días en Portugal, pois, e non só nos últimos días, pero moi recentemente o presidente da República Portuguesa, pois nunha entrevista, pois dixo que para él a revolución non era ninguna sorpresa, que non era, ele empregou a palabra, non era inesperada. Entón, claro, eu pregúntome ata que punto, e claro, como tamén falamos pois, de informes, non, de servizos secretos, pois que claro, nese caso eran no caso de España, pero claro, dende Portugal tamén debeu de haber algún cable, non, para dun servizo secreto, ata que punto realmente houve un tan grande factor sorpresa, non? Si en Portugal xa tivemos un departamento das Caldas, un mes antes, tivemos, pois, que claro, ese descontentamento pois, dos capitáns debido, digamos, ás súas promocións, o sea, que claro, o clima en sí, pois, que claro, contradí un pouco, digamos, esa idea de que realmente aquilo era unha sorpresa, que era unha sorpresa igual dentro do punto de vista do réxime español, pois claro, ainda podo entendero, non? Pero claro, eu non sei se o mellor pois, os historiadores poderían esclarecernos un pouco, digamos, esta dúbida, non? Ata onde, pois, e para quen realmente pois, foi unha sorpresa, non? Evidentemente, claro, para a sociedade en xeral, de acordo, non? Pero claro, teño a impresión de que houve moitos actores para os cales a sorpresa non era tan grande. Espera, outra pregunta, xa... Depois contestades en conjunto. Sí. Manuel Loz. Obrigado. É uma questão muito direta ao Emílio. A documentação britânica, os britânicos, acompanham, primeiro tu leste, porque eles acompanham evidentemente a situação espanhola. Quando começa o processo, quando começa a revolução em Portugal, em algum momento eles receiam que uma situação de natureza revolucionária ocorra em Espanha? Eles têm plena confiança de que não aconteça nenhum movimento AMFA em Espanha. Por exemplo, eles menciona-se nesta documentação a UMD, eles acham em algum momento que alguma situação semelhante poderia ocorrer, e por último, se eles acham que 75, 76 foram anos de grande mobilização operária, greves, números recordes de greves, se acham que a situação pode descambar, pode derivar para uma situação revolucionária. Dou a palabra entonces a Marcos, se queres... Sí, sobre todo o que apuntou Luís do papel de Pancho Pillado na Voz, que evidentemente foi clave. Ás veces, nun xornal conta moito que fagan os xornalistas, pero tamén que haxa alguén por arriba que lles deixe facer. Houve directores na prensa galega, en outros casos tamén, cuxo papel foi importantísimo non tanto por facer, senón por ese deixar facer. E no caso da Voz, neses anos, en comparación con outras cabeceiras galegas, o cambio era claro, non só neste tema, tamén noutros, como iba entrando voces e temas que nas outras cabeceiras non estaban ou ficaban moito máis escurecidas. No caso da cobertura sobre o que sucedía en Portugal era claro.
sorprende que no ano 74 se pudesen publicar certas cousas. É certo que lembro na Voz ler estas crónicas sobre as persecucións aos pides, non? E sempre me pregunto como se vía, como lía os representantes do réxime franquista en España esas informacións, non? É dicir, supoño que tiñan que xerarlles primeiro medo e despois unha reflexión sobre que facer para evitar iso. Se facer, como decía Girón, un pecharse sobre si mesmos ou outra perspectiva, non? De feito, o gironazo foi contestado nun editorial de Cambio 16 un poucos días despois, e que basicamente venía a decir, non, hai que entender precisamente o que pasa en Portugal, pero que para evitar unha revolución precisamente non hai que pecharse, hai que abrirse, porque senón sí que imos ir con Girón sí que imos ir cara a unha revolución, non? Entón, non contestei, simplemente apuntei un pouco ese papel de Pancho Pillado, pero sí que me parece interesante a hora de ver como trataba a prensa galega eses feitos. Bueno, podemos verlo agora, non? Desde un punto de vista historiográfico, é interesante a visión que se daba, pero tamén, sobre todo, como esa cobertura podía influir realmente no proceso político en España e en Galicia, non? É dicir, eso todo como afectaba tanto aos sectores da esquerda, pero tamén aos sectores do propio franquismo, non? Como apuntábamos antes, non? É dicir, un movimento de acción-reacción conforme se iban sucedendo os acontecementos en Portugal. Sí, bueno, varias cousas. Unha, respecto ao tema da sorpresa, vale? A ver, os informes, o que vexo eu, o que analizo é basicamente informes exteriores, non? Eu, de todas maneiras, neses informes exteriores, eu creo que non hai, que sí hai, é dicir, son a posteriori, non? Iso os que nos aparecen, volvo a insistir, estou absolutamente convencido que non está a totalidade, pero nin deste tema nin de ningún outro, vale? O Estado ten que protexerse, e se protexe dunha maneira determinada, non? En España os arquivos se fan dunha maneira, en Gran Bretaña ou Francia faise de outra, non? Pero se protexen, non? O que sí é certo é que é evidente que hai descontento. Eu me pregunto como comparativa, non? Todos sabemos, todos coñecemos que a sublevación militar do 36 en España non foi unha sorpresa para ninguén. Todos os estudos dos historiadores nos fan de que varios golpes ou proxectos de golpes de maneira alternativa até que, ao final, unha bola de neve que, ao final, estoupa, vale? Por determinadas circunstancias. Supoño que o mesmo pasaría en Portugal. Supoño que o mesmo, polo menos a constancia que teño de algo traballado de visto sobre isto, é que non só que ese proceso ia a aumento, non só que a guerra colonial xeneraba un enorme descontento, non só a ditadura e a súa incapacidade de renovarse, porque hai que darse conta que Salazar se va. É dicir, Franco queda, pero Salazar vaise, está Caetano. Non é o mesmo, unha situación, dende a perspectiva simbólica de fortaleza do propio réximen, eu entendo que non é o mesmo. Ao fin e ao cabo, é unha situación transitoria ou interina, non? É un segundo, non? Ao fin e ao cabo, non? E, por lo tanto, eso dá unha maior sensación de debilidade do réximen, non? Quero dicir con isto, o golpe da guerra do 36, o golpe da sublevación militar de xullo do 36, é evidente que non foi sorpresivo por ninguén, pero sí foi no exterior. Quero dicir, eu o que vexo son os informes, e iso te respondo tamén en parte a túa pregunta, e o que vexo son os informes que se fan sobre España. Non mirei sobre Portugal, vale? Teño un relatorio notable de cousas do ano 30 e pico dende a República ata os anos da transición, pero sobre España, non collo foco en Portugal, non? Posiblemente haxa reunións. Respecto do que comentas os meus informes son sobre España, pero respecto do que comentas da UMD, a mí tamén me suscitou a mesma cuestión. A UMD salta nestes informes, o cal non quere dicir que non existiran antes, pero a UMD salta nestes informes cando xa están os procesos de que xa sai a luz, digamos, e que xa ten un proceso en contra, e que xa están encarcelados e tal, e todas estas cousas, non? Chega despois intentando explicar isto, pero posiblemente, evidentemente, teña que haber informes previos polos contactos previos establecidos, non? Sin dúbida, non? E logo, vinculado que un comentario sobre o que decía Marcos. Que fan os servicios como a PIDE en España, non? Que fai a Dirección General de Seguridade ou que fai a Brigadilla Política? Pois adaptarse, aprende e se adapta.
Eso forma parte da información. A información non é só o que se dice, senón o que se cala, non? E o que se aprende delo, non? Para algo hai unha asignatura básica que se chama contrainformación, non? Pero realmente o que tiñen que facer era abrirse. Do que aprenderon foi iso. E iso resalta máis a idea que me suscribiu desde logo moito Love, de que é a última revolución romántica, para entendernos, é a primeira dun novo tempo de cambio de estruturas cara á sociedade de benestar no tránsito dos régimes totalitarios á democracia. Non? Un salto cualitativo, non? Que creo que é relevante, que facían adaptarse. E tamén, evidentemente, teñen medo, pero teñen detrás o Estado, non? Un Estado, volvo a insistir, lo que decía ao principio, creo que dúas dictaduras aparentemente semellantes, en territorios cunha fronteira de ríos ou de montañas moi cercana, con costumbres bastante semellantes, pero dictaduras que ao mellor hai que apreciar máis as diferencias ao longo de todo o tempo, dende os anos 30, que as semellanzas, non? Bueno, quedan os 2 minutos. Eu quería decir algo sobre isto da ser inesperado ou esperada, porque fixen unha alusión a un dictum de Montesquieu nese sentido, que toda revolución anunciada deixa de serlo. Pero, máis ou menos, tamén, pero Montesquieu tamén fixo outra naquele libro importante sobre a caída do Imperio Romano, máis ou menos, creo que era así, que non é pola ferradura dun cabalo que cae un imperio. Modo que hai cousas que poden suceder, pero non son, digamos que superficiais ou casuais, senón que hai unha razón de fondo, e non necesariamente se pode prever que vai suceder. Por tanto, no caso portugués, no caso español xa non se deu eso realmente, porque morreu na cama o dictador. No caso portugués, digamos que a información previa parece que non era moi precisa, parece, e que a Dirección Xeral de Seguranza e a perspectiva dos antigos PIDES pois non era moi refinada como para poder esperar que viñera algo dun ámbito que consideraban que era seguro, que eran os militares, ou que consideraban que non era prioritario para ser investigado. Bueno, entonces, eu creo que o factor sorpresa sempre está presente, naturalmente. Non acredito moito, non nas túas palabras, que si acredito, senón nas de Rebelo de Sousa, visto toda a súa evolución posterior, que teña moita perspicacia histórica, pero, bueno, hai que telo en conta. E agora unha pregunta moi puntual a Emilio, porque aquí, se entendín ben, houve un informe sobre unha comida realizada entre embaixadores sobre a familia de Franco e todo eso. Quería preguntar, estaba Fraga presente nesa comida, como embaixador español en Londres? Ou eran que embaixadores? Non, eran outros embaixadores. Pero que embaixadores? Eran de fora, non sei... Pero era eran embaixadores foráneos en España. Un deles o británico. Un deles británico, claro. É unha cousa un pouco extraña, non? Falar sobre España sin haber alguén español, non? Precisamente por iso. Pode ser. Precisamente por iso. O non se fiaban de Fraga. Boa parte dos informes que me aparecen de outras etapas me aparecen de conversas entre embaixadores en, non sei, en Rumanía, en Turquía, que, claro, quero decir que non necesariamente, non? Bueno, entón xa... Creo que tiene outra cousa, pero xa non me acordo onde está eso. De modo que o deixamos aí, non? Non acordo. No, simplemente era como feito de... decir, a familia Franco... Era sobre o artigo de Girón, que me parece bastante oportuno, porque daquela falouse moito deso, pero dunha forma indirecta. Ele estaba sinalando a Pío Cabanillas, que era o enano infiltrado, que estaba no goberno, que estaba corrompendo o propio goberno de Arias Navarro, e, por tanto, que era a negación do que sería a continuidade do franquismo. Non lle faltaba razón, pero non sabía que iba a ser ministro despois, sendo subsecretario con Fraga e ministro na época de Arias Navarro, non? En 1934, de modo que o enano infiltrado parece que era ese. Depois houve outro que era Barrera de Irimo tamén, que dimiteu por solidaridade con Pío Cabanillas. Galego, sempre hai un galego polo medio. Bueno, e aquí chegamos
Entón, agora, ese o coordinador desto, que facemos? Queres vir por aquí? Que sigues aí? Moi ben, pois ven para aquí, así xa me de... Vale, moi ben. Eu entrego o petate. Quedo liberado. Non necesariamente teñen por que haber españoles. Home non, pero que ao falar da familia de Franco, E falarían da familia de Franco. Teño que ver que son, cho digo, teóricamente debía estar Cho paso Fraga que es. aí. Por que? Home, porque podía contrastar a súa visión, non? Non creo, Eu creo que estaban falando de España, do futuro de España, e que os francos estaban pedindo ao príncipe. Alguén tiña que haber venciñado a Casa Real, eso sí, pues.
dixo Pepe, non? Que ten que falar primeiro. Sí, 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 sí. ¿Dónde nos ponemos? Pois ti aquí a extrema dereita. A extrema dereita. Porque así sabes. A ver, así con ese despistes de hora así non houbo revolución militar. Te imaginas, estes coordenándose. Bueno. Bueno, vamos a falar pouco, pero ordenadamente, porque si non saímos de aquí, non. Danos un cuarto de hora, danos un cuarto de hora, por tanto... Teóricamente podemos estar ata as 8, pero bueno, O que pasa é que ele ten que marcharse. Ti cando teñas que irte baste. Claro. Vale, vale. Queres algo? Sí, un poquito. Eu teño aí, teño aí as cousas, que non pasa nada. Vale, vamos allá. Vamos a tomar agua para espabilarse. Queres unha fates agua? Para espabilar, porque senón que... Que? Eu que tomo agua para expelir un pouco a cabeza. Sí, sí, no, eu tomei moito viño, nada. Deixa pedir desculpas, que non me dera de conta, non me lembrara eu que temos as túas algunhas posgrabacións na radio, porque teria sido bonito poñer sí, poñela. pero mismo sacar algún Pero bueno, non importa. algún especial, Xa, sí, nos poñer un acceso. Sí, que importa. As únicas que hai. Ben, boa tarde, seguimos esta xornada sobre Galicia o 25 de abril. Xa nas jornadas anteriores pois, houve algunhas intervencións de varios dos que hoxe, entonces, que agora interveñen na mesa, co cal en parte se foron presentados, todos os xeitos vou especificar que se trata esta mesa de unha mesa de testemunhos, lembranzas galegas do 25 de abril, e por iso contamos con 3 persoas que viviron o 25 de abril dentro da perspectiva galega e tamén en postos, en responsabilidades ou en funcións moi diferentes. Bueno, a miña extrema dereita xeográfica está Xosé Fortes Bouzán. Xosé Fortes Bouzán, como sabedes, era un dos militar no seu tempo, un dos membros da Unión Militar Democrática, o MFA española, digamos, de maneira moi breve. Tivo un certo protagonismo naqueles tempos e seguiu de perto o proceso portugués porque, segundo me dixo un dos seus camaradas na UMD no seu momento, tamén historiador, Gabriel Cardona, falecido, dixo, coñeces a Fortes, ele era o noso encargado de falar cos portugueses, con Otelo e os demais. Entón, despois, dedicouse a outras cousas, entre elas tamén a escrever libros, en función diso, tamén na UIM de Pontevedra, en moitas outras responsabilidades, e ben coñecido, digamos, no ámbito publicístico, no ámbito da cultura galega e na esfera pública, pois pensamos que pode ser un testemunho de excepción. A miña dereita, tamén xeográfica, Margarita Ledo Andión, non precisa presentación tampouco para o público galego. Margarita, a máis de protagonista dos feitos, licenciada en xornalismo, xornalista, foi directora da Nosa Terra, naquele momento tamén activista política, foi protagonista en parte do meu relatorio desta mañá, e máis tarde, pois, como sabido, adicouse a docencia e investigación no ámbito do xornalismo e da comunicación, foi decana, fundadora, se non lembro mal, da Facultade de Xornalismo, por tanto, eu tamén estive baixo a súa autoridade algún tempo como docente a tempo parcial, por lo menos unha materia nesa facultade. A parte disso, membro da Real Academia Galega, creadora, cineasta. Esta mañá falamos precisamente do secuestro Paquebote de Santa María, seguro que ela ten unha magnífica película chamada Santa Liberdade, dedicada ás outras. Ademais de outras, a miña esquerda, xeográficamente, ou mellor tamén outro senso, está Arturo Reguera. Arturo Reguera tamén unha longa trayectoria no panorama cultural e editorial galego. Foi un dos talentos organizativos daquel famoso concerto do Seca Afonso, entre outras iniciativas, con quen sei que despois mantivo unha forte relación. Máis tarde, a vida levouno por outros roteiros, e agora mesmo vive, nada máis e nada menos, xubilado, mora na localidade de Grando, ou seja que
máis a caída a súa presencia tampouco non podía ser. Sen máis, resulta que non sei se capitán ou comandante na reserva... Coronel. Coronel, desculpe. O coronel na reserva Fortes Bouzán ten que coller o tren dentro dunha hora máis ou menos, entón pediunos poder intervir primeiro, se en algún momento ten que abandonar a mesa, pois terá vostede licenza para iso. Moitas gracias. Gracias aos compañeiros por cederme o turno, porque hoxe non estou para correr a coller o tren á estación, teño que ir de pagar. Moitas gracias ao Consello de Cultura Galega por invitarme, porque, como podes imaginar, na Escola de Guerra ningún sitio destes me invita. Eu non dei unha charla en ningún estamento militar desde o 25 de abril. E máis, non teño nin plaza nas residencias. Bueno, o título era o 25 de abril e nós. Pois vou xustar a eso, pero nós os militares. Entonces, en vez da xeneración nós, o 25 de abril e os militares españois. Todos sabemos, ou todos xa sabedes, como se xestou aquilo do movimento dos capitáns, que lle chamaban, o MCA, o movimento das Forzas Armadas, pero antes chamábase o movimento dos capitáns, por aqueles decretos de xenerar, de fabricar oficiais de milicias, milicianos, como aquí fixemos na Guerra Civil, cos alfredes provisionais, porque a guerra nas colonias non bastaban os que salían da academia. Pero aqueles decretos con 6 meses de un cursillo aquí e 2 anos nas colonias ascendían a tenientes. E os da academia botaban 4 anos para salir tenientes. Por lo tanto, en teoría, ao acabar os estudios medios, bacharelato, facíase mellor carreira indo como miliciano que indo á academia. Entonces, os militares do como se chama, o grupo permanente, o cuadro permanente, protestaron. Entón, protestaron todos os militares, todos os oficiais. Entón, o exército, un segundo decreto corrixeu dicindo que só podían chegar a capitáns estes milicianos. Entón, os xefes, os comandantes, etc., hasta coronel, abandonaron a queixa. E por eso o movimento dos capitáns eran só capitáns porque eran os que tiñan un problema profesional. O que pasa é que, claro, cando se xuntan para discutir o problema profesional, por eso no exército hai un delito que se chama sedición, que cando máis de 4 falan de calquer tema militar. Porque se xunta oficial de Forza Armada a debatir, non se sabe o que pode sair, porque mandan unidades do exército. Entón, ese movimento dos capitães, que logo foi o movimento das Forzas Armadas, naquelas asambleas que eu fui seguindo con detalle, porque, digo eu, porque eu creo que no exército español, España e Portugal vivían de costas, pero o exército español vivía moito máis de costas que a sociedade. Porque aquí facer un curso en Francia ou Inglaterra ou Estados Unidos era, diríamos, subir escalóns. Portugal era mirar para baixo. Eu non recordo, e debíamoslo facer, porque eles tiñan unha experiencia da guerra colonial que é unha experiencia importante para cualquier exército. De guerra incluso na selva e todo aquilo. Ningún curso que eu recorde, nadie se apuntou a un curso portugués deste tipo. Sin embargo, para Estados Unidos había pelexas por ir alá, fora o que fora. Por certo, non deses cursos, os americanos que son tan singulares, terminan o curso cunha festa onde ven as fillas e mulleres dos profesores e os alumnos, para explicarlle o American Way of Life. É dicir, estos somos americanos. Entón, conta, Cardona non, pero que flaches ti de Cardona, pero López Amor conta que estaban oficiales de todas as nacións europeas, estaba López Amor de España solamente. Entón, acércase unha muller moi guapetona, moi alta, moi elegante, e dille, así que usted es el militar franquista que tenemos aquí en este curso. Dixo, yo soy militar del ejército español.
medio indignado, e dixo, non se ofenda, pero tampouco se equivoque. Usted é un militar franquista. Foi o día, conta López Amor, que empezou a pensar que era capitán dunha ditadura. Porque tamén a formación política nosa era escasa. É dicir, ler libros de política estaba tan mal visto que podía costar un arresto, etc. Libros de formación política, é dicir, introducción á política de Mauricio de Bressier era un libro prohibido. É dicir que, bueno, entonces vivíamos absolutamente de costas. E os meus compañeiros, moito máis de costas, porque eu votei no ano 57, 58, 59 e 60 o campamento militar en Tui. E a min chamaba moito a atención o contacto cos portugueses de Viana, porque aqueles militares non gritaban, falaban sosegadamente, eran super educados e amables, etc. Tiñan un toque british casi. De feito, os referenciales, a revista que fixeron sempre, ten as dúas penúltimas e antepenúltimas páxinas, hablemos de Bridge, o sea, en plena revolución. É dicir, e logo sabían idiomas. Ningún oficial español falaba nada de portugués, e todos os portugueses falaban perfectamente castellano, pero falaban tamén francés ou inglés. Porque aquí estábamos moi cerrados. Eu a veces teño dito que os militares españois éramos como mineiros. Tiñamos unha lampariña aquí na frente e veíamos o que nos puñan diante. Pero estaba prohibido torcer a mirada. De feito, ir á universidade, se ibas enviado polo Servicio de Información para facer de espía, era unha cousa, pero se ibas pola túa conta a facer unha carreira, convertíaste en sospeitoso. Moi sospeitoso. Eu escribín no ano 71 ou 72, que cai no 72, escasamente, a introducción ao libro de Christiansen en los orígenes del poder militar en España, esa non veu autorización hasta o 74. Realmente publicouse 2 meses antes da Revolución Portuguesa, pero como o español eran moitos compañeiros, no brán ese de movimento, viñeron a ver de Madrid e de Barcelona, porque, de algún modo, publicar aquel artigo calculaban que eu podía estar de acordo con eles, o sea, naquele mundo. Bueno, a diferencia grande do exército español e portugués é que aquí o exército derivaba dunha guerra civil. E unha guerra civil é un asunto moi traumático. E calquer veleidade que teñas despois estás pondo os mortos do bando nacional en cuestión. O sea que, mentras que no salazarismo, había 2 aspectos que a mí me chamaban a atención. O pouco respeto á Iglesia que había en Portugal. Eu acordome do capitán de Viana, o capitán Maya, que era un viván e todo eso. Un día esperando o tren en Valença, veu un cura fora da línea e dixe, voce, póñase usted a cola como todo o mundo, que a min dame igual meter na comisaría a un mangante que a un cura. Eso aquí en España era absolutamente imposible. É dicir, que había diferencias tal. Aquí había, sobre todo, a imposibilidade de mirar máis alá do movimento. O primeiro acto que fixen, supoño que esta intervención é absolutamente desorganizada, o primeiro acto ao que asistí como teniente, oficialmente, foi a un acto político, lembrando, non sei se o 18 de xulio ou outra cousa. Non era o 18 de xulio, era un acto. O mellor o 1 de octubre, verdad? O día da unificación ou algo así. Foi unha representación do regimento, foi un teniente coronel, un comandante, un capitán e eu, o teniente. Sentámonos alá, falaron, tal, e de repente cantan o cara al sol, e o meu capitán e os outros puxéronse co brazo alto a cantar. E eu, os militares, obligatoriamente, debemos quedar firmes, non sendo o himno nacional. Entón, eu quedei firmes. E o coronel miroume como dicindo, pero este quen é? Entón, aquí éramos o exército do 18 de xulio. E o que non estuvera con ese era un traidor. O sea que, mentras que en Portugal tiña habido moitas revoltas xa contra o réxime salazarista, máis ou menos importantes, pero aí
o Vasco Gonçalves participará en unha delas. E Humberto Delgado, todos sabemos o que lle pasou. Cando o 25 de abril explote, se produce aquilo, a primeira noticia, a primeira orden foi prohibido viaxar a Portugal. Militares que hasta entonces cruzábamos a fronteira tranquilamente, nin siquiera se fixaban se traías café ou traío que echaba gana, porque os controladores da aduana víante co uniforme, se te invitaban alá, bueno, entonces, a partir dese día, foi un control riguroso, non se podía ir a Portugal. De feito, eu fun, antes de que se dera esa orde, que se debeuse dar o 2 ou 3 de maio, porque foi o día que eu fun alá, porque non puiden ir o 1 de maio. Fun a Portugal o 3 de maio, e quedei sorprendido da festa de Portugal, de color, de alegría, quedei sorprendido. Porto era unha festa. E volvín. E desde entonces xa supen que non se podía ir alá. Entonces, o contacto cos portugueses, a mí parecíame que tiñamos que ter contacto cos portugueses, porque os portugueses, primeiro, tiñan unha experiencia, e segundo, estaban facendo unha revolución. Os últimos románticos. A nós, nunha das acusacións que nos fan, no mellor sentido, que non tiña sentido que nos fixemos, porque só era cousa de románticos, facer unha organización no exército para poñer xa disciplina, porque sabíamos que íbamos a caer. Bueno, cando se puso o 25 de abril, quitamos a lámpara da cabeza, empezamos a mirar por lados e a decir, nós temos que ver cantos somos. Ou sea, aquí o antifranquismo ten algunha entidade, ou simplemente os militares demócratas son 10 ou 20 ou 100. Temos que facer unha cata dese tipo. Temos que movernos. Entonces, un recurre a compañeiros de carreira, compañeiros de profesión, compañeiros de plaza, etc. Eu falei con xente de Santiago, con xente dali do CIR, eu estaba na base de Parque Taller, con xente de artillería, un falar, pero xa pensando que había que facer algo, que tiñamos que facer algo, porque incluso polo feito, o chamaban o feito biolóxico, o feito biolóxico é que o caudillo era mortal, entonces, incluso por eso. O 25 de abril non nos fixo demócratas, nos viñamos de moi atrás, porque eu recordo o primeiro gran arresto que tuve foi porque naquelas conferencias que nos fixeron para como se chama iso cando lle rompe a cabeza a alguén? Comernos o coco, para comernos o coco, algo así, aquelos, cando se puxou o comunismo, dixo o coronel, esa la doy yo. E veu o socialismo e dixo o tenente coronel, esa es mía. Entón, cando chegou a democracia, dixo, yo me apunto a la democracia. Entón, a democracia foi terrible, porque aos 4 ou 5 minutos o coronel puxose en pé rígidamente, mandou firmes, e dixo, se termina a sesión, pode marcharse, fortes quédese. E dime, lo que usted acaba de decir, eu só dixera que a democracia era as bases do pensamento democrático, que eran aquelas. E dixo, o que usted acaba de decir es de paredón. Voy a tomarlo como unha pirueta universitaria, pero o que eu dixera que era algo sobre a democracia era de paredón. Tiñamos un exército que eu coido que é o gran traballo que queda por facer, porque ese que fixo Puel de la Vila e todo eso, mirao con moita generosidade. Queda a ideoloxía do exército franquista, é o traballo que queda por facer, porque era algo que vai a sorprender. Ese libro vai a sorprender, porque era terrible, aquilo era a guerra, e Portugal non fixera esa guerra. Aquí, por exemplo, por eso eu comentaba que aquí golpe militar de ninguna maneira. Primeiro, o golpe militar era o vicio nacional. Nós non podemos, nin siquiera para traer a democracia, seguir dando golpes. O sea, o golpe de ninguna maneira.
Pero o segundo era que o golpe, para qué? Para traer outra vez o exército ao poder, en teoría, coa democracia? Non. Eu parecíame que tiña que isto facelo a sociedade. Por iso nós tratamos de controlar as unidades máis operativas, ter ali xente da nosa, por se había algún movimento, na división acorazada ou na paracaidista, mandar oficiais para ali cando houbera baixas, porque tiñamos dous dos nosos destinados onde se controlan os destinos, pero case non fixemos nada, pero, quero dicir, esa é a nosa pretensión, evitar que alguna unidade tuvera a tentación de dar un golpe, porque dalo nos de ninguna maneira. Nós simplemente pensábamos que tiña que ser a sociedade. E, de feito, eu estou moi satisfeito, insatisfeito de que aquí non houbera, máis que a transición foi esa cousa que é como é, pero que moi satisfeito de que a sociedade, do protagonismo da sociedade. Porque aquí a sociedade foi a que puxo os primeiros manifestantes na rúa, os primeiros detidos, os primeiros, como se di, o que facía o animal aquel, el Billy el Niño, os primeiros torturados e os primeiros mortos. Es decir, que foi a sociedade. En ese sentido, a min pareceme, eu sinto orgulloso de que a miña sociedade acabar o franquismo, coas eivas que houbo, que temos aínda, que estes días vivimos, pero sin tutela militar. E agora o que me preocupa é o Poder Xudicial, porque está facendo xustamente o papel que fixo no 19, comenzo do 20, o exército. Agora os golpes danos os xuíces. Pero, seguimos pa diante. Eu viví moi claramente o cambio entre os anos 60 e os anos 70. Nos anos 60 a sociedade española comprou 600, comprou un piso, aumentou o nivel de vida, empezou a cear fora. Nos anos 70, conseguido eso, empezou a mirar a Europa e falar de democracia. As dúas palabras máis corrientes nos anos 70, na sociedade xa eran democracia e Europa, ou liberdade, Europa, etc. Eu recordo todavía, nos 60, daba clase nun colexo, clase de historia, eu fixera historia aquí na Universidade de Santiago, e de repente entrame como unha bala un magistrado da Audiencia Nacional, da Audiencia de Pontevedra, abórdame. ¿Es usted el que le ha dicho a mi hija que el hombre desciende del mono? Pero con aires de botar a mamá a garganta. Si yo, no. Yo hablé de la teoría de la evolución, que acepta la Iglesia y que defiende Teilhard de Chardin, que acaba de venir aquí al Ateneo de Pontevedra, acaba de dedicarle un ciclo al Ateneo de Pontevedra. El Ateneo, dixo, sí, santo remedio. O Ateneo tiña bula. Xa non era eu, desde aquela, mirábame xa distinto. O sea, eu deixei de ser el peligroso individuo que a su hija le decía aquellas herejías. Os meus compañeiros costoulle moito entender que nós tiñamos que ter relacións profundas coa MFA. Primeiro, porque somos dos países tal. Segundo, porque había un pacto ibérico. Os propios portugueses estaban preocupadísimos. Aquí falouse incluso de Arias Navarro, verdad? Estaban preocupadísimos de que nalgúna confronta como a do 28 de setembro ou a 11 de marzo, Espínola, apelando ao pacto ibérico, o norte de Portugal ou algo así, España entrará. Entonces, eso explicaron a mí. Entonces, temos que ter relacións permanentes alá con Portugal, porque as miñas relacións co Corbacho eran imposibles, porque o Corbacho era moi difícil vir a Pontevedra e a mí era imposible ir a Porto. Entonces, delegou nun capitán que todavía vive, que é historiador, o sea, que agora eu li varios libros de historia del, David dos Santos Bartelo,
que usaba o nombre de guerra de Rogelio Santos. Eu acordome máis do nombre de guerra que o outro. E viña a Vigo, e víamos en Vigo, e íbame contando o que estaba pasando en Portugal. Claro, porque empezamos a ter estas relacións despois do 28 de setembro, en outubro, en novembro, e todo aquilo, en decembro e tal. Naquela nos estábamos medrando. Nos para Navidades, para xaneiro, empezamos a rondar os 100 oficiais. E, polo tanto, era a nosa cifra crítica. A nos parecíanos que a partir de 100 non nos iban a deter. O réxime non podía deter a 100 oficiales así de golpe no país. O que non imagináramos era que podía deter a un grupo determinado, a un grupo dirigente. Pero pensábamos que sendo 100, la maneira detrás, entonces empezamos a ter moita actividade de movimento. Había que ir a Sevilla, había que ir a Barcelona, vernos aí en Ponferrada, etc., os de Barcelona e de Madrid, para coordinar como contamos isto, porque a dificultad que tiñamos nas charlas con os compañeiros non era esencialmente que non estuveran de acordo con un réxime democrático, era que non estaban de acordo con incorporarse a unha organización clandestina, porque antes tentábanse a roupa. Moitos me dicían, sí, Fortes, tú hiciste unha carrera universitaria, pero yo no. Tú vives en tu casa, yo vivo en una casa militar. A mí si me detienen, ¿qué va a ser de mí? E eu entendí, claro, pues bueno, pero contar conmigo para todo, menos para estar aí. Bueno, aqueles meses foron moi activos. E necesitábamos cartos. Tivemos unha cuota, porque tampouco se podía pedir moito, de 200 pesetas. Logo subimos a 300, pero de todo modo non chegaba. Entón, fixemos na reunión de Semana Santa, fixeron 3 propostas: financiación bancaria, financiación de partidos ou financiación portuguesa. Foi a que defendín eu. A financiación bancaria, eu dixen de ninguna maneira, porque non vamos a traballar por un banco. Segunda, financiación de partidos, se son varios, va a haber tal. E se é uno solo, estamos ya nos dan por la mañana el ideograma. O sea, eu propuxe a financiación, deixa falar cos portugueses, financiación exterior. E quedei sorprendidísimo de que todavía en España o caso Dreyfus funcionaba. É dicir, se ti recibías un duro dunha potencia estranxeira, considerábase traición. Eu tuve o meu voto, nada máis, naquela asamblea, o meu voto, porque recibir diñeiro dos portugueses parecía unha cousa tremenda. Cando a mí me parecía o diñeiro, realmente, o aviador que estaba xa de vacacións, que collera as vacacións un día antes, Domínguez, que o pillou no estranxeiro a redada que fixeron, e se quedou no estranxeiro, acolleron en Portugal, nombraron o capitán portugués, e deronlle un sueldo, o ano e medio que estuvo lá, o sueldo de capitán. Ele cobrou un sueldo como se fora capitán portugués. Tiña unha residencia onde dormir, e todo aquilo. E cando foi a París, a dar a roda de prensa aquela famosa, deronlle o billete para ir, o billete para volver, e diñeiro para a estancia en París. É dicir, que aquel Portugal tiña unha idea distinta eso que falaba moi a miúdo da época dos Felipes. Son como queixosos. Como queixosos. Despois, a continuidade da nosa obra trucouse porque nos detiveron. Nos detiveron. Por lo tanto, aí acabou a nosa relación co MFA directa. Sin embargo, ao salir de prisión, eu volvín a ir o primeiro que fixen foi ir a Portugal, porque antes estableceramos un contacto permanente cos meus compañeiros. Non tiña moita gana, pero dixo, temos que ter, primeiro, información de primeira man do que pasa en Portugal e nos informarlos a eles do que está pasando en España. Temos que vernos como dúas forzas aliadas. Bueno, pero como aquello de Portugal quedaba allá abajo, os meus compañeiros non custoulle moito. Pero, bueno, ao final autorizáronme a facer a tal,
Alá falei con Martínez Guerreiro falou co Carlos Contreiras rompeu un billete de 20 escudos pola mitad, doulle ao Martínez Guerreiro 2 minutos, perfecto. Doulle ao Martínez Guerreiro o medio billete, eu mandei o Martín Consuegra alá na Plaza de España diante do Monumento a Cervantes entrevistarnos. Dous apuntes nada máis. Xa yo contei aí ao conferenciante anterior, Grandío, chamaste, verdad? Perdón. Bueno, a miña filla facía intercambio cun capitán inglés de aviación, da RAF. E a intermediaria desto era Rachel, unha bella conocida, bueno, bella, eu coñecera había uns anos en Madrid, que se dedicaba a dar clase a grupos militares, a parte de outros traballos. Ela era profesora lá en Eastbourne, e villérese para aquí para España, e hasta topou parella aquí, bueno, e viña pola casa nos Brans, e aos meus fillos daballe aquel primeiro inglés, etc. Nun daqueles Brans, ela unha vez veume que eu me movía moito, cando iba a Madrid ás veces dicía, Raquel, paso por tu casa e me invitas a comer ou tal, ou cousas desas. Entonces, a segunda ou terceira vez que eu fui a Madrid, avisei, vou pasar por aí a tomar un café antes de ir para Galicia, a saludarte. Quen estaba ali? A secretaria da Embaixada Inglesa, que se falou deso a mañán de que os ingleses na península sempre ten algún elemento. Non me preguntou nada, dixo, bueno, cando estás por aí, onde estás destinado, capitán, e tal, bueno, e como ves el ejército, así, pero moi generais. Pero logo, Raquel, despois chamoume varios días, facendo preguntas moi meticulosas que eu supoño que lle encargará a encargada da Embaixada. Bueno, no grupo da UMD, e acabo xa, queda un minuto, no grupo da UMD había o grupo de Forxa, que era un grupo moi religioso, pero os laicos de Forja, os de Forja que deixaron de ser crentes, fixeron os agnósticos, esos considero un grupo importante, outros os universitarios, porque queiras que non, os que pasaron pola universidade, todos de algún modo empezaron a ver outras cousas máis que a lampariña. E terceiro, os de Estado Maior, porque o Estado Maior español era así un curso bastante floxeiras, de algún modo eran outra xente distinta da tropa que había por ali. Entonces, nunha conversa en Madrid, do Foro Milicia de Democracia, vivía Cardona todavía, pasamos pola mesa Cardona, o director do CNI Calderón, e máis eu. E fixemos unha exposición daqueles anos, dos anos do cambio. Entonces, Calderón dixo unha frase que hoxe se falou aquí, dixo el, porque Calderón dicía que ele era demócrata de toda a vida, e que invitara a Busquets a ir á Asamblea Constituinte formalmente. E dixo, yo era demócrata, pero yo no fui a la Asamblea porque yo solo apuesto a caballo ganador. Como se fuera, yo soy un águila, y terminó diciendo, vosotros erais unos románticos. E a él pareceu que con eso nos degradaba, e eu dixen, pois, a mí ese adxetivo non me molesta nada. Ter algo de romanticismo na vida, pois sempre convén. E con isto remato. Moitas grazas, coronel, pola súa disciplina. Ten a palabra... Ben, vou comezar por falar un pouco da canción Grándola, porque, ademais, ti falache pola mañá de que tiña sido cantada en Ourense. A canción Grándola é unha canción que ten unhas peculiaridades dentro da obra do Seca curiosas que convén ver. Primeiro, tuvo unha xestación complicada.
o cual non é habitual. O Seca escribía, estou a falar do texto, o Seca escribía de tirón, vense os manuscritos dos papéis que escribiu na cárcel da prisión de Caxias e poden ter algunha palabra sustituída, tachada e sustituída por encima, pero son manuscritos moi limpos. E en canto as músicas pasaba o mesmo. Logo contarei unha historia. Sin embargo, Grándola, que foi unha canción que se xestou, foi convidado por unha asociación que é en Grándola, que se chama Senfog, que é, teño que pensarlo porque é complicadísimo, que é Sociedade Musical Operaria, Fraternidade Operaria Gandolense. A xente chama a música bella e non ten problema nenhum, pero xa que chaman Senfog é complicadísimo. Ben, pois na música bella foi convidado na música bella, o Seca, e chegou ali e encontrou un ambiente que o encantou, que escribiu unha carta aquela noite aos pais contándolle maravillas da experiencia que acaba de ter. E, ademais, escribiu unha primeira versión, digamos, un primeiro borrador da canción e mandoullo á música bella. O cal foi fundamental, penso eu, para que a canción subsistise, porque o Seca, estou convencido de que non tiña feito copia, pero non facía copia de nada. Pero na música bella, que tiñan un folleto que publicaba aquí mensual ou que fose, publicaron aquela letra que lles acaba de mandar o Xosé Afonso e así ficou. E logo, a letra non era exactamente igual a que coñecemos hoxe. A terceira estrofa, aquela da Ciñeira que non sabía a idade, en lugar dela había outra bastante peor literariamente, no meu entender, o cual entendo perfectamente que o Seca sustituíse, que era a seguinte: capital da cortesía, non se teme de ofrecer, que en fora Grándola un día, moita cousa de traser. Ben, con esta estrofa foi impresa nun libro o Seca cada 2-3 anos facía un libro cas súas letras, un libro chamado Baladas e canções, foi publicado esta versión da canción. No seguinte libro, na seguinte edición aumentada do mesmo libro, esta estrofa está cortada, é dicir, a canción pasa a ter 2 estrofas nada máis, e na seguinte versión xa está como a coñecemos, xa está na edición definitiva. Ben, e donde sí cantou esta canción, parece que está documentado, o Luís Pastor aseguroumo, en 1970 foi en Valencia, nun festival de povos ibéricos ou unha coisa así. Pero non era a mesma música. Non era a mesma música porque foi cantada con 3 estrofas. A versión definitiva ten 6, porque está cantada a alentexana. A alentexana quere dicir que unha estrofa se canta, pum, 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 e logo volvese a cantar esa estrofa, pero cos versos adiante para atrás. Grándola Vila Morena, terra da fraternidade, o pobo é que máis ordena dentro da tiosidade, o pobo que máis ordena, Dicir, cántase ao dereito e ao revés. E entón cada estrofa convírtese en 2. E iso evidentemente implica unha música diferente. Non sei o diferente que era, si moito, si pouco,
porque desa versión non hai grabación nenhuma. Non hai grabación, por tanto, non sabemos. Pero, en todo caso, non era a mesma canción. E, de feito, o Seca nunca considerou que fose a mesma canción, porque sempre dixo que a primeira vez que cantei Grándola foi na Galesa. A primeira vez que cantei Grándola foi na Galesa. Ben, e agora empezo. Acabo o prólogo. No ano 66, no 1966, apareceu un amigo meu volto de París no verán cun disco de Silia, de Luis Silia. É o primeiro disco portugués de canción portuguesa, digamos, como chaman eles, canto de intervención, que aquí chamamos de canción de protesta. É a primeira vez que escoitaba, e ademais era moi bon, porque, ben, eu gosto moito de Silia é un gran, considero que é un gran cantor. E a partir de aí non sei como se organiza o Silia, que estaba exiliado en París, se organiza, pero podía vir a España, non tiña problemas, se organiza un recital dele en Santiago. Non sei como, porque na altura eu estaba na Mili e non estaba para estas cousas. Pero, cando voltei da Mili, un amigo que fixera cun casete aqueles pequenos que había, gravara o recital, deu-me unha copia e, efectivamente, o Silia tivera un gran éxito. E eu creo que foi fundamental para encher o pabellón do Burgo, despois con Seca Afonso, porque era un portugués, e os portugueses eran vós, non había máis que ver o Silia. Porque hai xente que se extraña, pero como un descoñecido e tanta xente, pois creo que a explicación foi esa. Ben, o feito o Benedito, non vou contar a historia do Benedito, que contou el moitas veces, o Benedito conecta co Seca e combina para traelo a Santiago. E isto ocurre Ourense, Lugo, Santiago, realmente. Ocurre o 8-9 de maio de 72. 8 en Ourense, 9 en Lugo, 10 en Santiago. En Ourense era unha sala menos que esta, bastante menos, pero estaba chea, e a xente gostou moito. Había xente, estaba Blanco Amor, estaba Peñarrey, estaban aqueles pintores, o Quesado, o escultor o Cisclo, o Virxilio, la creme de la creme de Ourense. Estaba ali e a todos lles gustou moito. En Lugo, o día seguinte, ocurriu unha cosa moi curiosa. Antes de cantar, comezou a dizer que necesitaba un aerosol. Un aerosol era un tratamento que lle daban, que lle poñan aquí unha cosa, lle daban un medicamento, non sei que, e non sabía. E en Lugo eso onde conseguimos. O Alonso Montero resolveu o seu problema. Alonso Montero chamou un amigo, oi, que médico ten fulano na rúa tal, ten ese tratamento. E ali fomos. Deronlle o aerosol aquel, quedou contente, porque senón era un hipocondríaco que era incapaz de cantar ou de facer nada. Pero tomou o aerosol e quedou ben, pero o importante, o que me interesa a mí, curioso, é que cando foi a hora de pagar,
O Seca preguntou ao médico quanto é tanto, o Seca sacou o diñeiro, pagoulle, e o médico colleu o diñeiro e o guardou no peto. E o Seca, isto en Portugal era imposible. Pero que foi que era imposible? Un médico en Portugal non toca o diñeiro, o vil merda ese co diñeiro, non, un médico non se pode suxar tocando o diñeiro. O diñeiro toca a enfermeira. Isto é moito, aquí é moito menos hipócrita, moito máis natural. Isto dá gusto, non sei que. Foi a primeira vez que notou que, porque a partir de aí todo eran cousas diferentes, sempre mellores aquí que en Portugal. E esa foi a primeira. Outras, o día seguinte en Santiago, íbamos paseando pela acera, ven un coche grande, un gran coche, un Mercedes, un BMW, o que sei, naquele tempo que só había Seat e Renault e Citroën, e un home en roupa de traballo, en mono, atravesa sin mirar, e además non había paseo de peatós, non había nada. E obriga ao Mercedes a dar un frenazo brusco, e quedar el frenar en seco. E entón o home que iba conducindo o coche dixo, pase, fixe un xesto, outro marchouse, e o Seca asombrado. En Portugal baixaría o vidro, burro, animal. Aquí o home é un burgués, pero un burgués son respetuosos os burgueses de aquí. Moi ben. Outra coisa que chamaba a atención moito tamén é que en todas partes había o que el chamaba aparellaxe sonora. É dicir, había un micro e un amplificador, cousa que el non tiña en Portugal, que era unha cousa contradictoria, porque mandaban a gravar os mellores estudios. El acababa de gravar o Cantigas do Maio no Chateau de Rouville, cerca de París. Tiña estado na Casa Pai de Londres, que era das millores, sobre todo estaba considerada a mellor casa de grabación na captación da voz. E, sin embargo, logo, cando ia a cantar a cualquier sitio, non tiña dereito ao micro. E aquí, en todas partes, un equipo como é debido. Ben, a partir de aí, todo aquí era mellor, como dixen, o pan, o viño, o queixo, todo era mellor. Todo era mellor. E ademais, conectamos, e sobre todo conecta el con Benedito. En Benedito encontra non só un amigo, sino un home que lle resolve todo. O Seca ia a cantar, e cando ia a cantar, non teño transpositor. O transpositor é aquela cousa que se coloca na guitarra para cambiar o tono da afinación. Non teño transpositor, onde meten o transpositor? O Benedito está aquí. Non, faltame non sei que, está aquí. Con Benedito non tiña ningún problema. Non sei que, non gravei non sei que, gravei no eu, non te preocupes. Todo con Benedito, todo estaba resolto. Todo isto o levou a pensar que Galicia era o mellor país do mundo. A partir de aí, o entusiasmo del... E isto xa se completou co recital, porque verse diante... Benedito sempre dixo 2.000 persoas, eu non sei, eu creo que non eran tantas, pero eran moitísimas. Aquel espacio que era moi grande, completamente cheo, e entón, ao final, eu non me lembraba, pero recordoume Maite, mandounos, cantou Grándola, e claro, as outras cancións corais, ou que tiñan un estribillo coral,
pedíanos para cantar, por exemplo, os vampiros, eles comen todo, cantaban. Eu que sei, Natal dos Simples, vamos cantar as xaneiras, as cancións que tiñen esa posibilidade, o sei que sempre, a ver, canten así, explicaba, e logo cantábamos. Ademais, claro, tiñamos un folleto, tiñamos as letras diante, que isto é fundamental. Pero con Grándola foi máis complicado. Cantou, cantamos, explicou, e cando pensou que a cousa xa estaba ben, dice, bueno, agora vai en serio. E comezamos a cantar todos a Grándola polo papel, e claro, realmente quedou moi ben. Un musicólogo moi coñecido de Portugal que se chama Rui Vieira preguntoume, porque o disco está, esa grabación está en un CD que publicou o Concello de Grándola xunto con 10 ou 12 versións diferentes en distintos idiomas e outras cousas. E entón este home tiña ouvido. Este musicólogo e díxome, pero realmente era a primeira vez que cantou. Sí, e que parece que está desensayado xa. E efectivamente que estábamos ensayados, eu non me lembraba. Pero a Maite lembroumo, estábamos ensayados. Ben, logo, isto foi o ano 72, antes, eu fun, os tres, Benedito, Maite e eu, fomos con eles, con Seca e Celia, de volta á súa casa, a pasar ali uns días, convidáronos. E entón, o día seguinte, os 2 días, tiña que ir a Lisboa e fun con el. Tiña que ir a Lisboa porque estaba Manuel Freire gravando un disco ali nun estudio de Lisboa. E entón, o entusiasmo con que Seca lles contaba aos técnicos de grabación e a todos os que andaban por ali o que acababa de pasar en Santiago, e a Malta toda co papel, e pasaban a folla, todos, que era certo, era espectacular. Eu que estaba xunto ao escenario, miraba para atrás, cando se cambiaba a folla, e era un mar de follas, era impresionante. E contando con un entusiasmo realmente enorme a experiencia que acababa de pasar en Santiago. E entón, o ano seguinte, tamén en primavera, o 13 de marzo, ben, non é de primavera, pero cerca, 13 de marzo de 73, organizouse outro concerto, outro recital, no Mercantil, que creo que xa non existe, non sei, ali, no Toural. Está a Fundación Granada. Sí, eu fun ali. Bueno, pois naquel salón que había, e aí trouxo a todos cantos puido. Trouxo o Freire, o Letría, o Fañais, e a terceiro Rui Mingas, que ao final non veu, e logo incluso amigos que non tiñan nada que ver ca música, nin viñan a tocar, nin a cantar, nin a nada. 5 ou 6 máis. Trazíaos todos para que coñecesen Galicia. El quería que os seus amigos coñecesen Galicia, que era a terra máis maravillosa do mundo. Moi ben. E tamén nese viaxe me pediu que o acompañase a comprar libros galegos, quería comprar 3 ou 4 libros galegos. Acompañeino, fomos ali a Follas Novas, e naquela altura era unha miseria, evidente, o que había. O que había eran así un estantiño de merda de libros. E
entón comprei, recomendei, vamos, que había un libro de poesía popular, do que logo falarei, que era o Cantigueiro, como é? Cantigueiro Popular da Limia Baixa, de Xaquín Lorenzo. Recomendei as poesías galegas de Curros Enríquez, e que máis? E outro que non me lembro agora, é igual. Sí, Nimbos de Díaz Castro, sí, Nimbos. O da poesía popular, recomendei polo interés que eu sabía que el tiña pela poesía popular. O de Curros, porque tamén sabía, efectivamente, o de Curros, pouco tempo depois, díxome, en Portugal non temos no século XIX un poeta civil como Curros. Encantoulle. Do outro non falamos nunca, non me lembro. Ben, e outra vez, no ano seguinte, 74, organizouse outro recital, e naquel recital, uns días antes daquel recital, foi o, como se chama, levantamento non, o das Caldas. O golpe das Caldas. Ben, pois acababa de ser o golpe das Caldas. O golpe das Caldas, para que non o saiba, foi unha columna que saiu das Caldas da Raíña a Lisboa pensando que a revolución era aquel día, porque houbera un erro de comunicación, etc. E entón nós, claro que nunha ditadura houvese unha cousa así que non estaba clara, intrigábanos moito. En canto chega o Seca, que pasa? Non pasa nada. Como? Eso son cousas deles. Aí non vai pasar nada, non hai problema, non pasa nada. Son cousas entre eles, non ten importancia nenhuma. Os poucos días era o 25 de abril. Ben, logo deu un recital máis en Santiago, que aí eu xa non participei, non participei como organizador. Estaba ali en primeira fila, claro que sí que participei. No Cine Avenida, en 1976. E entón, publicou un disco, uns anos máis tarde, que ten todas aquelas cousas das Sete mulleres do Miño, como se chamaba aquel disco, non me acordo. En que fala da Galiza, e fala da Galiza non nun tono pejorativo, pero fala de que xa o Cabral fuxiu para España, xa la vai pela Galiza. E estou convencido que por esa razón, por esa mención a Galiza, que non era absolutamente positiva, decidiu meter un contrapeso que deixase claro que el era respetuoso ca Galicia. E ese contrapeso foi outra canción que a sacou dese libro do Cantigueiro da Poesía da Limia Baixa, de Xaquín Lorenzo. E curiosamente fixose esa canción en Vigo, porque o conta o Xulio Pereira, que é un dos músicos do disco. Conta Xulio Pereira que o Seca estaban en Vigo e entón diante do hotel había un xardín e estaban ali sentados nun banco tocando a guitarra e e o Seca lle dice non tes un grabador? Teño, pois vai por el. E foi por el hotel que estaba ali ao pé e comeza a cantar e aos 2 minutos tiña feita a canción.
que o Xulio Pereira quedou asombrado. Ben, eu coñezo un caso aínda cando estaban no terceiro recital do Burgo, que estaba con Fausto e un guitarrista brasileiro que se chamaba Iorio. Eu sabía que estaba na casa do Benedito e entón, en canto saín do traballo da Enciclopedia Galega, fun correndo ali a estar con eles. E entón, estaba nun cuarto pequeniño onde o Benedito tiña a grabadora e tiña todo o seu material, e entón eu senteime no chão porque estaba todo ocupado, non había sillas, non había nada, e tiña ali, encima dunha caixa ou dun banco, non sei que, un lote de papéis. Aquel lote de papéis eran as letras que ele escribiu na prisión de Caxias un tempo antes, que tiña estado 20 días, meteron 20 días salir sin decir nada, nin lle explicaron nada, cada 20 días soltaron e adiante, non houve máis conversa. Pero en eses 20 días non lle deixaban ter libros, pero deixabanlle escribir. E entón dabanlle, a mí que le ia pedindo máis, follas de papel e ele escribía poemas. E entón tiña aqueles poemas que estaba musicando algúns deles. E entón eu ollo así, vexo os papéis ali, ollo así, el collos, toma, lé, e poñome a ler, pipí. E entón acaban a música que estaban facendo naquel momento. E eu sei que preguntan, que é Arturo Gostas? E eu dixen, deste moito. E entón eu sei que colle aquela folla sin lela e dice, vamos a facer este que Arturo Gosta. Leo, en menos de un minuto estaba cantando. E acabou de cantar e dice, que Benito gravaches? Como? Pero iso a ver, que se lle fai, que se lle pon. Nada, este é así. Este vai a capela. Grava, repetiu, gravou e así tal cual foi o disco. E non seremos pais incógnitos que está no disco de Coro dos Tribunais. Un minuto para facer unha música. Ben, logo chega o 25 de abril e aquelo foi xa un desbaraxuste, porque o Seca, que non nos chamaban de lado niñún e que entón cada vez que chamábamos nós viña encantadísimo, de repente é chamado de todas partes, de Alemania, de Italia, de Estados Unidos, de Brasil, de todos lados. E entón xa nos vemos moito menos. E despois, bueno, veo a doença e xa foi e máis nada, xa. Acabouse. Moi ben, moitas grazas. Estamos fora de tempo, polo tanto, vou tentar ser sintética. Algúnas das cousas, non? Non era esta 7. Bueno, estamos entonces na hora portuguesa. Estamos na hora portuguesa, sí. E na costume do Porto, de chegar ese bocadiño. Bueno, está ben. Algúnas das cousas xa as coñecedes, dixéronse pola mañá, sobre todo na que eu escoitei, que foi a parte da intervención de Núñez Seixas. Estamos asistindo nesta mesa a unha especie de intimidade da historia, como lle chamaba estos relatorios Alejo Carpentier, pois son esos pequenos elementos que non son moi coñecidos, pero que sí que engarzan moitas pezas para explicarnos un pasado que sigue estando aquí. Falouse pola mañá tamén de a pintada que aparece e que sale reproducida na portada da revista Vértice, dedicada a Galicia e Galiza con Portugal. Aparece reproducida, ademais, sobre un fondo azul, un dibuixo de Díaz Pardo e o trazo de Brocha. Polo tanto, eso a nivel simbólico é a unión da actitude militante e do muro, o espazo público, con unha revista
do intelectual comprometido, digamos, que era que estaba ao redor da revista Vértice. E eu coido que, na miña experiencia en Portugal, estas dúas cuestións sempre foron vencelladas, absolutamente dependentes unha da outra. Antes de máis, eu vos comento, eu paso, tamén se comentou, eu paso a Portugal porque antes, por un orden de caza e captura, paso á clandestinidade e decide a organización onde eu militaba naquela altura, que militei entre os 70 e o 80, que é a Unión do Pobo Galego, decide enviarme para Portugal porque é a primeira fronteira franca, a primeira fronteira amiga, digamos, que ten a Galicia clandestina, e no meu caso do nacionalismo de esquerda. Eu vou a Portugal, chego a Portugal no mes de setembro, a través dunha pasaxe que teria que organizar a Luar, pero que a Luar non aparece, teño que dicilo así, e como en moitas ocasións te cin só a miña tea, eu sempre me declarei absolutamente seducida polo constructivismo soviético e era porque decía, traballa cos medios a bordos porque son os que nunca te fallan. E nese caso, traballei cos medios a bordo e pasei o miño a nado por Rarbo, que non é estreito, aviso, e ten correntes cara a fin. Ben, isto é para Rosa Neiros, que quere saber como crucei, pero só lle conto esta, de momento. Entón, chego a... recóllenme militantes da Unión do Pobo Galego. Deposítanme en Lisboa, na sede da Luar, e eu inmediatamente me decato de que o meu sitio non está ali, que teño que ir para Porto, e que a Luar é un tipo de organización que tampouco ten nada que ver coa miña, porque era sin estructura, era unha organización, saberedes de Lovenlof, que o periódico deles chamábase Fronteira, porque estaban casi todos fora, na Bélxica fundamentalmente, entraban a facer unha acción, como na Covilla, desaparecían, algunhas veces eran apañados, outras non, pero era así. Era un pouco de unha lanzadeira, polo tanto, non era o que a min se me encomendaba, nin o que eu tiña que facer en aquel contexto. Polo tanto, a través dos cristianos de base galegos, que había moitos da Unión do Pobo Galego, sobre todo estes gregos, o Fuguillas, se chamábamos, os Santo Iglesias e outros, que estaban moi ligados ás comisións labregas, fundamentalmente, me dan o contacto co Centro de Documentación e Información Anticolonial, co SIDAC, que dirixía Lois Mota, antes falamos dele, unha persona moi importante ao redor da primeira campaña presidencial de Otelo, por exemplo, e poñenme en contacto co movimento de esquerda socialista, que realmente o que físicamente me volve a coller en Porto e estou na casa de Antonio Melo, un dos militantes do MES durante meses, mentras non se fan todas esas pequenas operacións de buscar xa un aloxamento, organizar un apartado de correos para recibir noticias, que era en Vilanova de Gaia, nos parecíanos máis seguro, non sei por qué, tamén, supoño que iso de atravesar a ponte dáballe certa confianza, e sobre todo tiñamos a primeira sensación de poder traballar a nivel de propaganda e para darnos saber, e sobre todo de propaganda e de cara ao interior, que era a nosa función primeira, porque a partir das folgas do 72 en Ferrol e en Vigo caera o aparello de propaganda que estaba en Cangas do Morrazo e, polo tanto, era bastante dificultoso sacar publicacións. Tu decías que salía irregularmente Terretempo, aínda ben que saía. E era con vietnamitas, con aqueles bastidores e manualmente, non? Quer dicir que, bueno, as cousas eran esa precariedade que tamén acabamos de escoitar a veces, non? Na mesa, que tiña a propia UMD, pois esa precariedade e esa fragilidade era moi palpable, non? E para eso sí que era unha das primeiras cuestións que se podía resolver con un lugar, unha terra amiga onde poñer os pés. E a partir de aí tamén houve outro aspecto importante que pola mañá, desde o punto de vista do historiador, falou Núñez Seixas, que era establecer relacións e aprender a establecer relacións continuadas con organizacións moi diferentes ás nosas e que non sabían nada de nós. Non sabían nada absolutamente de cal era, digamos, a política que desde o punto de vista de Galicia Nación, que xa viña das Irmandades da Fala, digamos, desde o ano 16-18, non? Na Asamblea, que se proclama que se fora continuando, que actuara como tal partido na Segunda República, etc. Descoñecíase absolutamente. Por lo tanto, unha das primeiras cuestións era darnos a ver e a comprender como unha organización diferente, pero non foi nada difícil, sobre todo por unha cuestión, que non lles importaba tanto digamos, o noso perfil político
como que estábamos xusto e caíamos nun momento de grande solidaridade, que é ese movimento continuo na rúa que acollía a todo o que pasase por ali, non? E a mí me acolleu neste sentido. Eu a primeira acción en que interveño no Porto é nunha barricada na Baixa o 28 de setembro, contra o intento de golpe de Spínola, levada polos domés. É dicir, que entro nun momento en que a nivel de observación te decatas de determinados elementos que despois van a definir moito do proceso revolucionario en curso, non? A autoxestión, a autoorganización, a acción inmediata, recúos, ocupacións de fábricas, de predios, todo o que se presentaba como necesario antes de estar legislado, para entendermos, non? Despois empezan as primeiras legislacións, nacionalizacións, a reforma agraria, pero hai accións que tamén a mí me favorecen, e me favorece moito esta situación, que se dan porque son necesarias. Por exemplo, a creación do leitorado de galego, que é o primeiro que hai na Facultade de Letras do Porto, é unha decisión por solidaridade comigo. Porque eu, formárame como xornalista, non podía traballar neste sentido porque non coñecía, non sabía escribir a lingua, obviamente, podíame a nivel oral comunicar, pero, en cambio, a nivel tamén se deu un azar positivo, que era que Óscar López quería incorporar unha especie de pequeno itinerario de comunicación no currículum da Facultade de Letras. Entón, aí, eu tamén cuadraba, callaba con esas pretensións, mandaron o meu expediente académico de Barcelona, que foi recoller, non me mandaron, porque era un modo de destapar onde estaba e, en principio, se recomendaba que non se destapase porque había unha orden de captura forte, e foi no recoller Costa Clavel e fixeronmo chegar. Un amigo de Barcelona fixeronmo chegar e foi entregue digamos, o que sería para o noso claustro o órgano de goberno da Facultade de Letras, e entrei ali. E foi Abelas Núñez realmente o que moviliza esa posibilidade como secretario de Estado. Por tanto, creo que a miña función, máis que explicarvos moitas cousas, porque é ter un aparato de propaganda onde eu me preocupo, ademais, no momento en que empezo a traballar na Facultade de Letras, teño un pequeno ordenado, porque era un pequenísimo ordenado que me deu para comprar unha máquina de confeccionar clichés electrónicos a prazos, e entonces o nivel de propaganda e a calidade da propaganda aquí variou, porque enviaban esos clichés electrónicos, a mí me mandaban a información en bruto, eu maquetaba, que iso aprenderon a facer na escola, confeccionaba os clichés electrónicos e, claro, a calidade e a rapidez frente á etapa xusto anterior era un xiro cualitativo fortísimo, e sabedes que a propaganda xoga moito para confiar no que te están a contar. Digamos, a forma vehicula mellor os contidos cando a lees ben, cando parece actual a nivel de diseño, etc. A partir de aí tamén, esta foi unha das especializacións. Fixéronse moi boas publicacións dentro do Porto, desde cartaces a, como se chaman, pins, que chamábamos daquela, como lle chamamos as carapelas? Escarapelas. Vendíanse, había calendarios por Nadal, de bolso, cunha foto sempre dunhas mobilizacións. Falose das bases constitucionais, tamén se editara un programa provisorio de goberno galego, era na imprenta da Innova, vencellado ao Partido Comunista Portugués, que foi a principal organización neste sentido que colaborou con nós, neste sentido de infraestructura. E eu iba a ver na sede que tiñan, que non era de Aníbal Cuña, que aí era onde nos vendían propaganda, que era a sede pública de Aníbal Cuña, era a que había no inicio da Avenida da Boavista. Eu tiña ali reunións cada 15 días con Carlos Costa, que era o maravilloso Carlos Costa, o tío de Xorxe Campos, que eu despois acabei orientando a súa tese. Porque cando me conectara, cando me deran a conexión co Partido Comunista, o que me atendeu dime: voulle dar unha persoa do Miño, que entende moi ben o Miño, e era o Carlos Costa, non? Por lo tanto, xa había ese sentido de proximidade tamén, porque ele participara moito nas pasaxes do salto de portugueses para a Franza, fundamentalmente. Bueno, total, esa era a situación. Entón, era esta imprenta, unha imprenta de confianza, e ao mesmo tempo tiña aos estudantes de Belas Artes do MES, do Movimento de Esquerdas Sociais, que eran os que diseñaban. O Pacheco,
o Alves Costa, que Alves Costa, por exemplo, era do PC. Nos fixeron un cartaz para o primeiro comicio de galegos vascos cataláns que houbera no Enxeñeiro dos 76, na Facultade de Enxeñería, por iso me gustou moito Marcos, non está xa Marcos, non? Pero ver aí a entrevista que eu lle fago despois a Armando Castro, porque Armando Castro era o director da Escola de Enxeñería que nos deixa, militante do Partido Comunista, que nos... De Economía, exacto. Que nos permite, historiador. Foi a da facultade, exacto. De Economía, que estaba naquela encosta, chegando... Exacto, aí. E, polo tanto, fixéramos aquel primeiro comicio que se facía tamén ao estilo portugués, con música, viñera o Adriano a cantar, o Adriano Correa de Oliveira, bueno, en fin. E chegaran, sempre, xa o dixen, comentei, bueno, espero que me disculpen, pero chegou o Rodrigo Romaní e os músicos, toca a clase má, o Movimento Popular da Canción Galega, con un 127, que era un dos coches militantes, non? 600 ou 127, estes coches pequeninos, e con un trapo diante da matrícula. Para non ser identificados, eu digo, pero bueno, é un modo bastante evidente, non, de que estades aí. Bueno, en fin, usábanse esos modos de camuflaxe bastante inxenuos, pero naquel caso non lles aconteceu nada. Entón, houve todas estas personas que ou ben por razóns de organización ou ben porque había unha paisaxe que eu lle chamo a paisaxe amiga, que eran os que tiñan relación anterior co galeguismo histórico, e por iso digo, estes intelectuais tipo Rodríguez Lapas, Jacinto do Prado Coellos, que todos os que veñen ás primeiras xornadas, e coido que as únicas de cultura galega no Porto, que foron en xuño. Desculpa, é o Jacinto ou o Eduardo Prado Coellos? Non, é o Jacinto, é o pai. Non é o Eduardiño, non é a boliña semiótica. Non. Eduardo non coido que tuvese. Eu entrevistei a Eduardo para unha revista escrita da Asociación de Escritores en Lingua Galega, unha entrevista magnífica, os universos da crítica, pero a súa preocupación non era Galiza. Pero sí que o pai Xacinto, e de feito tamén estes azares que eu conto, agora parece que estou facendo un memorándum de agradecementos e un pouco é así, non? Cando eu no 82 me concurro a unha bolsa de estudios internacionais de Gulbenkian, realmente quen presidía aquela comisión e quen estaba ao frente da sección era Xacinto do Prado Coello. E hai outra persona aí que neste caso axuda moito como introductora, que é Pilar Vázquez Cuesta. Esa é a paisaxe, digamos, que a nivel de persoas comprometidas como intelectuais e coa diversidade, con algo diferente e tan próximo, como pode ser a lingua e a cultura galega, foron un grande lugar onde pousar a cabeza, un sitio onde pousar a cabeza o verso do Manuel Antonio Pina, que coñecín como xornalista e porque estaba moi ligado a toda aquela época. Bueno, e poderíamos chegar a persoa que é clave en todo isto. No meu caso, e, por exemplo, era o que moveu, porque eu lle preguntei a Luís quen lle dera os contactos para esas entrevistas, porque non se chega de Ourense a Porto e se entrevistou ao bispo. Viale Moutiño. Quer dizer, se alguén foi unha peza chave, é Viale Moutiño. Primeiro, no meu caso, xa nos coñecíamos porque ele viña por Galiza, pola amistade con Manuel María, xa tiñamos relación. Eu tiña ido ali con unha compañeira que estudiaba tamén comigo xornalismo, que era de Donosti, tiñamos ido as dúas a Porto, e, por lo tanto, tiñamos tamén esta relación persoal. Pero cando eu chego ali, claro, uníanos dúas cousas. Eu era xornalista, ele era xornalista. Por lo tanto, introduciume, foi el que me leva a Radio Clube Portugués, e lle dice o conductor do Norte Día a Día, do magazín que duraba toda a tarde, aí ten que entrar a Galiza. Entón, tiñamos un pequeno espacio semanal de 15 minutos que lle iba mudando o nome ao propio locutor portugués. E o que máis se fixo, o que máis se lembra é as quintas-feiras ás 7:30 falamos, no Norte Día a Día falamos para os nosos amigos de Galicia. E quedou un pouco así o título, pero iba poñendo o conductor. Pero, quer dizer que Viale é o que me leva ao Radio Clube, é o que me leva e me pongo en contacto con colegas, que ainda non eran, da Facultade de Letras. É o que cando chegan persoas deixa un lugar onde pasar un par de noites, que é un pouco o grande factotum de que poidésemos movimentarnos con unha certa tranquilidade. E a través do mes é o meu contacto, que é fundamental tamén, co Brigadeiro Corbacho.
que era, digamos, o comandante da rexión militar do norte. E aí, de novo, un azar, porque eu entraba polo cuartel como se fose a miña casa. Polo cuartel general. E reuníame con ele. Eran cousas, bueno, de todo tipo. Foi importante en algunhas accións algúns acontecementos, máis que accións que viñeron rodados, que se viñeron dados. Remato xa nos teus 2 minutos. Porque a súa muller era española. Era francesa. Pois os soldados debían de pensar, porque cando eu entraba decía, é parenta do Corbacho. E entonces... Era estrangeira, para eles era estrangeira. Pois eu dixen, e entón... Era francesa e, desculpa, e era seguramente uma mulher muito bonita, porque toda a gente... Eu entrevistei o Corbacho, entrevistei vários camaradas da geração do Corbacho, fiz histórias de vida, e todos mencionam a mulher dele que ele conheceu em Luanda. Pois, esa muller que eu non cheguei a coñecer, foi en parte o meu pasaporte por ali diante, porque eu ás veces non podía entrar directamente, tiña que esperar un certo tempo. E entón estaba sempre por ali pululando moitos soldados, falaban comigo. E entón é por aí cando eles deduciron que eu era parente do Corbacho. E foi unha deducción fantástica para min, non? Porque podía entrar e sair no QG a vontade, sin pensar que as miñas funcións non eran exactamente familiares. E despois, obviamente, cando se producen as jornadas de cultura galega, decidimos o comité organizador, que eran as miñas alumnas, digo alumnas porque eu coido que foran, excepto unha persoa, todas mulleres, que eran o comité organizador, decidimos pedirlle á académica, que tiña un grande fondo de libro galego, e deuno todo con unha listaxe perfecta para facer unha exposición. Fixos unha grande exposición na facultade. Houbo actuacións musicais outra vez, houbo proxección de Universidade Comprometida de Carlos Velo, o noso cineasta republicano que estaba no exilio en México. Grazas á cesión que nos fai do filme Dinamización Cultural do MFA. O MFA tamén é quen custea o cartaz. E a Gulbenkian danos diñeiro, eso sí que foi unha petición oficial a través da propia facultade, e con eso a editorial Afrontamento publica Para unha visión crítica da economía galega, de Ramón López Xuevos, que participa nas jornadas. Quero dicir que había toda un ligame de fíos xa visíveis, inda que os houbera tamén invisíveis, porque viñan de cuestións moi incidentais ás veces, non? Pero que nos permitiron facer un traballo e aprender, obviamente, de todo aquel proceso. Que pasa? Que eu paso os anos, digamos, dourados, os anos Vasco, para min, os anos Vasco Gonçalves, e paso os anos despois do 25 de novembro, porque eu veño para co en novembro, oficialmente en novembro do 76. E nos anos, eu non sei se, bueno, tú podes confirmalo, pero unha das primeiras medidas, así como estábamos sin papéis e non había ningún control, eu traballaba na Facultade de Letras, pero ao mesmo tempo non estaba con ningún tipo de non de contrato, tiña contrato coa facultade, pero non pasara polo consulado, non tiña ningún papel de residente, nese sentido tiña doble personalidade ou triple, porque non tiña papéis, pero ao mesmo tempo estaba dentro da Universidade Pública Portuguesa. Entón, a partir do 25 de novembro, e estaba canda a min, porque non fai falta decirlo, porque a gran masa, digamos, 8 ou 9 persoas que chegan a Porto e que eu teño que recibir, é a partir de agosto do 75 cando se produce o asesinato de Moncho Reboiras. Entón, tamén hai unha especie de desmembramento, hai unha gran operación represiva e pasan unha serie de camaradas a Porto, que despois, a partir da morte de Franco, o 20 de novembro empezan a regresar, empezase a organizar o regreso. No meu caso, como estaba pendente de xuicio, non veño, e tampouco Carmiña Graña, que estaba exiliada en Francia e se ven para Porto. Entón, estábamos as dúas ali, despois do 25 de novembro, sin papéis, e eu dixen, bueno, pode pasar algo en algún momento e desaparecemos, porque, obviamente, estaba a Policía Judiciaria moi activa, a rede bombista da Policía Judiciaria, etc. E entón, aí a persoa que, e o relato como foi, e tamén quero dicilo así, a persoa que foi central,
é Cal Brandão, o gobernador de Porto, que era do Partido Socialista. Eu informeime antes de como era, a nivel persoal. Ele estaba no Partido Socialista, polo tanto, despois do 25 de novembro, sabes que hai unha fase en que se desconfía moito, pero unha abogada coa que fun falar, que era tamén do Partido Comunista, pois me di, bueno, a frase clave que me dice é pode facer, e diceme así, pode facer unha política de dereita, pero é impensável el unha chafullice persoal. Entón digo, pois xa está, é a persoa que pode non solucionar o caso, pero que non che vai a meter en maus da Policía Judiciaria. E fomos velo, conseguimos a entrevista con el, fomos velo e vos conto a entrevista, aquí Manolo Guede podía representala, podía facer un pequeno sketch. Cal Brandão era con un porte que diríamos señorial, un señor xa masón, advogado de profesión. Advogado e advogado de presos políticos. E advogado, exacto. Há duas gerações absolutamente admiráveis de advogados portugueses, vários deles liberais, a maioria da área republicana e socialista, que gratuitamente foram a todos os tribunais plenários, o equivalente do top, foram a tribunais plenários defender sobretudo comunistas. E o Cal Brandão é deste. Entón, dois irmãos ambos. E eu teño unha grande amizade con Luciano Pereira, que traballaba con ele tamén de abogado. Mas non, bueno, que era novo, era antes. Imos lá, contanos primeiro que ten familia de Redondela, con eso xa che dá para unha certa conversa. Cal deve ser unha... Bueno, e a parte do norte. Bueno, a familia Redondela. Cal Brandão. Cal, como Cal. A familia Cal. Atenção que há dois, há o Maio, José. Quen? Há dois irmãos, há o Maio, Brandão e o Carlos. Este é o Carlos. O gobernador. Bueno, entón, despois de pasar a fase Redondelá e ese convivio, eu lle digo, bueno, sabe por que estamos aquí, nós estamos sin papéis, somos exiliadas galegas, pero non tal, eu traballo, leciono na Facultade de Letras e queremos que nos resolva isto porque hai unha lei de estranxería, recordades a lei de estranxería, que empeza a tomar conta. Eu coñecía ben aquilo todo que houbera durante o verán da prensa dicindo que os cubanos dende agora van invadir Portugal. Houbera toda unha intoxicación deste tipo que as miñas alumnas facían. Teño estes traballos recollidos de que traballáramos sobre eso. Porque, ademais de lingua e cultura galega, sí que me encargaran unhas 3 materias de comunicación específica e entón traballábamos este caso. Entón, el mira así para min, levanto o teléfono e chama non sei, ao comisario, a Policía Judiciaria, que estaba moi perto, ali na batalla, e lle dice, hola, fulano, teño aquí 2 galegas, fico por elas, mando chas por aí e que saian con papéis. Meu dito, meu feito. Fomos á batalla xa, chegamos como voando, entramos no cuartel aquel da batalla da Policía Judiciaria, que é tenebroso, realmente tenebroso, mirábannos como se fósemos 2 corpos estranos, pero saímos dali cos papéis. E realmente isto, cando eu digo facía as accións necesarias antes de ser legais, é a gran experiencia de un proceso revolucionario en curso, que o podedes ver, se o queredes comprobar, e sempre o digo, nun film de Thomas Harlan, Torrevela, na ocupación de terras, nunha área xa fora da reforma agraria, e naquelas conversas que teñen coa MFA, cando se van a entrevistar coa MFA, e lles dicen os do MFA, vostedes sigan para diante, inda que non haxa lei, xa chegará a lei. Nos damos respaldo. E como chega a lei no filme, como o MFA exemplifica ese apoio a unha ocupación que en principio estaba fora da lei porque non cuadraba coa delimitación territorial da reforma agraria. Entrando que é unha acción completamente de western, está filmada polo Thomas Harlan, entrando un helicóptero en Torrevela, naquela propiedade inmensa, e baixando representantes das 3 forzas, supoño, aquela cousa moi teatral tamén, das boinas así, o modo de andar, a contraluz, poñéndose, e un pouco é o que para min foi atravesar esa experiencia.
que é imposible de esquecer por unha banda e que pegou moito a pena mesmo as pasaxes do río e da Raya Seca para vivir ese proceso. Non recordo que unha das últimas entrevistas do Seca, o Seca fixose unha homenaxe no 85 en Castrelos, en Vigo, cando ele xa estaba moi doente. E lembro unha entrevista, eu falara con ele uns anos antes, un par de anos antes, e fixera unha entrevista e guardaba eso para o Ideal Gallego, me parece que era. E lembro que ele decía, mereceu a pena vivir para asistir ao 25 de abril, non? E entón un pouco é sempre esa memoria que che queda do 25 de abril. E é o que tamén eu, seguindo a línea que marcaron os meus compañeros con tanta gratitude e que me gustou moito escoitar, pois lles quería comentar. E se hai algunha cousa así que se poda afinar, afino, non teño problema. Grazas. Xa viran isto, non? Cantas persoas teñen isto? Non, isto é de Xan... Claro, ti si, vache dicir Xan. Isto é de Xan Casabella, que estaba tamén ali, o que pasa que daquela como militante do FRAP, e era, chamábamos o acordeón, que eu creo que é o primeiro cómic político como tal, polo menos da historia contemporánea, e que é un pouco, pois eso, o proceso revolucionario en curso. Non, claro, a ver, cal queres que te diga? Os labregos tamén loita contra o Estado imperialista español mostrando a súa capacidade revolucionaria. Os montes vecinais son nosos. O locura, vou ter que decirles a misa en galego a ver se se calman un pouco. Bueno, era todo así, era moi pedagóxico, con isto, e isto tamén foi feito na Innova. E entón isto pasouse pola Raya Seca. Bueno, intentouse pasar pola Raya Seca, pero cacháronos. Podo ler unha cousa? Sí. E, bueno, era para darvos unha mostra da propaganda que facíamos ali. A ver. Quen ten? O Guti, o noso da colección, ten un como este. Este xa vires, sí. E este mesmo? Témolo digitalizado. Penso que sí. Non sabía que se facía no Porto. Si isto fixérase no Porto. Bueno, que a ver, sí, que me saltei un texto que me parece importante, de unha entrevista de Xosé Afonso. A primeira vez que cantei Grándola foi en Galicia. A xente entusiasmouse. Creouse un efecto de fraternidade moi fermoso. Poñíanse de pé, cantaban, axitaban os brazos. Foi a experiencia máis maravillosa, algo especial. Tal vez ninguén me entendeu como en Galicia. Moi ben, pois penso que con esta cita do Seca Afonso, dada a hora, que é 7:20 no Porto, penso que é o mellor colofón, a mellor fin que podemos dar a esta xornada. Claro, que llevas facer? Por respecto á memoria do Xosé Afonso non imos cantar o Grándola, que algúns cantamos moi mal. Non, exacto, pero Bueno, xa cantamos. obrigado, moitas grazas a todas e todos. E boa noite.